Bos días, señoras e señores concelleiros. Iniciamos pleno do Concello número 9, sesión ordinaria, orden do día en poder das señoras e señores concelleiros. Constatamos quórum, secretario. Se abre sesión pública. E antes de iniciar o pleno, temos unha petición do Grupo Popular de guardar un minuto de silencio polo falecimento do señor López Chaves, vigués distinguido. Bueno, debo decir que hasta ahora non o fixemos nunca. Por tanto, si o Grupo Popular o plantexa, tendríamos que tomar a determinación de todos aqueles vigueses, viguesas distinguidas que falezan guardar un minuto de silencio. Por tanto, tendría que ser un acordo informal pero fáctico por parte deste pleno. Dende a presidencia eu estou disposto a asumilo, pero quero coñecer as posicións dos portavoces. Sí, bo día, presidente. Nos, obviamente, a favor, aquela persoa ou colectivo que sexa recoñecido como vigués distinguido, pois no momento do seu pasamento que menos que guardarlle un minuto de silencio en honra a súa memoria. Nos, por lo tanto, a favor de que se garde ese minuto de silencio e a todos aqueles vigueses ou viguesas distinguidos no futuro, pois tamén. Grupo de BNG. Sí, presidente. En primeiro lugar, trasladar a sorpresa polo procedimento e polas maneiras, non? Por parte do Grupo Municipal do Partido Popular, non? O normal tería sido trasladar con certa anticipación, como mínimo os portavoces dos grupos, para alén da presidencia do Pleno, esta proposta. É obvio que por unha cuestión esencial de decoro e de respeito, o BNG non nos imos opor a que este Pleno poida agardar un minuto de silencio en relación á proposta que ven de formular o Partido Popular, mas, dende logo, entendemos que un acordo a respeito de como hai que proceder neste tipo de situacións non se pode abordar desta maneira, sin unha previa deliberación, sin mecanismos de consenso, e entendemos que, en todo caso, o acordo sobre que facer ou sobre que procedimento establecer correspondería a unha posterior xunta de portavoces na que poder establecer un criterio. En todo caso, o BNG, de maneira excepcional, como excepcional é a proposta que fai o Partido Popular, obviamente non nos vamos opoñer. Grupo Socialista. Tampoco nos vamos a oponer. Si es cierto que sorprende la posición del Partido Popular, porque nunca se planteó esta cuestión y, desde luego, estamos ante un agravio comparativo con situaciones de fallecimientos anteriores, también de vigueses distinguidos. Por lo tanto, en esta situación excepcional sería por el señor López Chaves y también por los viguesas y vigueses distinguidos que fallecieron con anterioridad, más allá de que posteriormente se tome una decisión. Pero, en todo caso, hoy habría que mencionar aquellos para los que no tuvimos ese detalle, por decirlo de alguna forma. Muchas gracias. Si les parece, por tanto, faremos a proposta do Grupo Socialista un minuto de silencio pola memoria de todos os vigueses e viguesas distinguidos falecidos hasta este momento. Guardamos un minuto de silencio. Moitas gracias, señoras e señores concelleiros. Proseguimos co pleno. Punto primeiro, actas anteriores. Algúna observación? Quedan aprobadas. Pasamos a dictámenes de comisiones informativas. Punto segundo,
dar conta Plan Anual de Control Financiero Concello de Vigo correspondente ao exercicio 2025. Ten a palabra, conselleiro de Facenda. Ben, bo día a todas e a todos. Efectivamente, fai 5 días, hai que recordarlo, se reunían neste mesmo salón de plenos os representantes dos 13 consellos de contas, dos 13 tribunais de contas autonómicos de toda España, o cal amosa tamén un feito de apoio á xestión económica financeira deste concello e tamén da súa transparencia. Neste senso, hai que destacar esta presentación do Plan de Control Financeiro para este ano 2025 que xa está en marcha e do que se dá conta a este pleno. Se trata de controlar a xestión económica financeira por parte da Intervención Xeral, tamén coa axuda de externos para mellorar tamén esos procedementos de control e de auditoría que se fan sobre os distintos procesos e procedimentos da Administración Municipal e das entidades que forman parte do seu perímetro de vinculación e tamén para cumprir, como non pode ser de outro xeito, coa legalidade vixente, con unha obriga que se establece para todas as facendas locais e que neste caso no Concello de Vigo se fai bandeira do seu cumprimento, porque ademais da función interventora se controla, como digo, a través da auditoría tamén externa, o ámbito da actuación non só da entidade local, non só do que é a administración municipal, do que é a entidade, senón tamén dos seus organismos autónomos, como é o caso da Xerencia Municipal de Urbanismo, tamén do seu perímetro de vinculación, é dicir, todos aqueles entes que son financiados con fondos públicos deste Concello, que son financiados, hai que decirlo tamén, maioritariamente ou moi maioritariamente con fondos públicos deste Concello, como é a Fundación Marco, como é a Fundación Vigo Convention Bureau, como é o Museo Liste, como é o Museo Laxeiro, verificacións orzamentarias e tamén da verificación da xa aplicable regla de gasto que nos obriga a acatar o teito de gasto e a estabilidade financeira unha vez que se pasou o período de suspensión das regras fiscais. Ademais de todo eso, se controlan outros aspectos que son destacables nunha xestión económico-financeira, como é o control dos convenios que se firmen e tamén o que se coñece como a conta 1413, a conta que fai ao final de ano esos pagos pendentes de realizar en todos os concellos e que, a diferencia de outros concellos, no caso de Vigo non plantexa ninguna incidencia, así se reflectirá seguramente no informe final que se faga. Por lo tanto, controlando tamén toda esa xestión económico-financeira e controlando tamén a corrección dos ingresos, de acordo coas ordenanzas e cos aspectos aprobados por este pleno municipal, e tamén, adicionalmente, os procedementos de contratación, co control dos contratos menores que se realicen por parte da Administración Municipal e de todos estes órganos incluídos no perímetro de control e incluído tamén os contratos maiores para verificar que se respeta estrictamente a legalidade. Por tanto, todo dentro da legalidade, todo dentro da normalidade neste Concello, non así noutros. Eso é o que nos vale non ter ningún reparo por parte da intervención municipal e o que nos vale tamén non ter ningún reparo por parte do Consello de Contas e, por lo tanto, para continuar nesa senda de xestión económico-financeira sobresaínte que ten o Concello de Vigo, que é o que nos fai ter maior liquidez que outros concellos, o que nos fai ter maior solvencia económica que outros concellos e tamén o que nos fai ter mellores indicadores valorados non só xa polos órganos internos da Administración Municipal, senón tamén polo Consello de Contas e incluso por entidades alleas ou a xestión económico-financeira pública, como son entidades como Es Público, que nos coloca nun dos ratios máis relevantes dos concellos non só de Galicia, senón tamén de toda España. Por lo tanto, se trata de continuar nese proceso e de transparentar, de facer públicos estes controis, estes criterios tamén do Plan Anual de Control Financeiro. Gracias. Moitas gracias. Turno de grupos. Grupo do BNG. Sí, presidente. O Plan Anual de Control Financeiro é moito máis que un documento
burocrático ou un mero trámite, como de alguma maneira o quixo presentar agora o Conselleiro de Facenda. Non? É un instrumento imprescindível para asegurar algo fundamental para as vigueses e para os vigueses, que a adecuada utilización dos recursos públicos, do diñeiro das viguesas e dos vigueses con arreglo ás normas, con arreglo ao marco legal. Non? Nese sentido, dicía o señor Aneiros que non puña en valor a ausencia de reparos por parte da intervención, mas sí hai unha observación moi relevante en opinión do Bloque Nacionalista Galego por parte da propia intervención municipal, no que ten a ver coa denuncia que é reiterada da insuficiencia de medios. Compre lembrar, como se recorda neste mesmo documento, que o órgano de intervención municipal ten legalmente que contar cos medios necesarios e suficientes, así como contar con un modelo de control eficaz. No entanto, a pesar dos reforzos parciais, limitados e insuficientes que se teñen atinxido nos últimos anos, o certo é que, tal e como se recolle neste mesmo documento, seguen a ser moi escasos, os recursos dispoñíveis mesmo para o exercicio da tradicional función interventora, normalmente coa excepción de determinadas tarefas que poderán ser executadas directamente con medios dispoñibles. O Concello deberá, precisamente pola falla deses medios suficientes, contratar, isto é, externalizar para colaborar nesta tarefa a firmas privadas de auditoría que deberán axustarse ás instruccións dictadas polo órgano interventor. E engade tamén unha cuestión importante que tamén foi omitida, dende logo non de maneira casual, por parte do Conselleiro de Facenda, que é a necesidade de dotar este Concello, de crear neste Concello un servizo, unha oficina de control financeiro dependente da propia Intervención Xeral Municipal, que se dote, como é lóxico, dos medios técnicos e persoais necesarios, entendendo o carácter permanente que debe ter a supervisión, as funcións de control e a relevancia, a trascendencia que ten para garantir efectivamente un control eficaz e que nos permite avanzar na mellora da xestión e da propia transparencia. Falamos do control financeiro, falamos do control contábel, que atinxe efectivamente cuestións, dende logo, medulares, como é a contratación. A contratación polos mecanismos de licitación pública, mas tamén esa abondosa, esa tan abundante contratación menor da que se fai uso e abuso, en opinión do BNG, neste Concello. Falamos tamén, efectivamente, da supervisión dos contratos públicos e dicimos máis unha vez que nesta administración se está a pagar por servizos que empresas concesionarias non prestan con arreglo ao que ven recollido nos seus pregos concesionais. Estamos a pagar por servizos que as empresas non prestan. Estamos a pagar por horas traballadas que non se desenvolven con absoluto coñecemento por parte do Goberno municipal. E é por iso entendemos que vostedes non teñen ningún afán, a pesar de contar co orzamento municipal máis elevado da historia da nosa cidade ano tras ano, é por iso polo que vostedes non teñen ningún interese real en dotar e dimensionar adecuadamente a intervención municipal. E é por iso polo que vostedes tamén insisten en se instalar na máis absoluta ilegalidade ao se negar a constituir a Comisión de Vigilancia da Contratación, que ten carácter obrigatorio de acordo ao regulamento orgánico do Pleno, pero tamén de acordo á legislación vixente. Non queren que se poida vixilar con maior intensidade, con maiores medios, con máis ollos, sobre todo os dos grupos da oposición, esta cuestión tan espiñenta como é a da contratación deste Concello, que ten dado lugar mesmo a algúns sonados escándalos, condenas de prisión incluídas. Dende logo, este Plan Anual de Control Financeiro evidencia tamén pois como vostedes insisten en se configurar nos campións das privatizacións. Por privatizar, privatizamos até a observación, até o control financeiro das contas do propio Concello de Vigo. E o facemos a mantenta. En todo caso, dende logo, o BNG vamos a seguir a facer un exercicio firme de fiscalización e vamos a exixir que efectivamente cumpran coas súas obrigas legais, constituindo esa Comisión de Vigilancia de Contratación e, dende logo, garantindo a máxima transparencia na xestión dos recursos públicos. Máis nada. Turno Grupo Popular. Pide a palabra, por favor. Aprieta o botón. Ahora sí.
Outra vez, tens que pedir outra vez, por favor. Listo. Agora sí, non? Moi ben, grazas, presidente. O Plan Anual de Control Financeiro para 2025 que hoxe se presenta neste pleno non é un instrumento de mellora da xestión municipal, é tristemente un retrato fiel do abandono a que este goberno municipal somete á fiscalización pública. Non estamos ante un plan que impulse a transparencia, senón ante un documento que certifica a fragilidade, a improvisación e a falta de vontade política do goberno municipal para facer ben o seu traballo. Porque se algo queda claro tras ler este plan é que en Vigo non hai un control financeiro serio. O que hai é unha estrutura sen medios, sen persoal e sen dirección. E isto non é responsabilidade da intervención xeral que cumpre como pode cos poucos recursos que ten. A responsabilidade é política e ten nome. A responsabilidade é do alcalde que ano tras ano elise non dotar de medios a un servizo esencial para garantizar a legalidade e o bo uso dos fondos públicos. É o alcalde que debería impulsar o reforzo da intervención, o alcalde que debería liderar a creación dunha oficina de control financeiro forte e estable. É o alcalde quen debería exixir auditorías sistemáticas nas fundacións municipais. Pero non o fai porque a opacidade neste concello non é un efecto colateral, é o método de goberno. Resulta escandaloso que entidades como a Fundación Marco Liste, Vigo en Deporte ou Vigo Convención Buró xestionen fondos públicos sin estar sometidas a auditorías periódicas e que en 2023 non se fixera ningunha por falta de medios. Pero para 2025 todo depende dunha nova contratación externa. Se chega a tempo. Non hai un plan real, hai unha improvisación permanente que só se entende desde a deixazón. E, mentres tanto, decenas de contratos, subvencións, operacións seguen escapando ao control porque os criterios para determinar que se revisa e que non son públicos, nin obxectivos, nin previsibles. Son decisións internas que se toman sen trazabilidade, sen participación e sen transparencia. Esta arbitrariedade só favorece a quen quere seguir gobernando se que ninguén lle pregunte nada. E por se isto fose pouco, o alcalde ten a ousadía de presumir de transparencia xusto cando Vigo acolle unha reunión de Consello de Contas de todas as comunidades autónomas e o Tribunal de Contas de España. Apláudese a si mesmo, destaca a claridade e a xestión do Concello, afirma sen rubor que somos un exemplo en materia financeira. Pero a realidade non casa con esta fachada, porque mentres se fai a foto institucional e se lanzan eloxios de escaparate, aquí dentro non hai medios, non hai auditorías e non hai acceso público á información. Fala de transparencia mentras se practica a opacidade. Por iso facemos esta denuncia. En Vigo non falla o control técnico, falla o compromiso político coa transparencia. E quen está ao fronte deste fracaso é o alcalde, que debería ser o primeiro garante da legalidade, o primeiro defensor dunha administración profesionalizada. Pero non o é, polo contra, é o exemplo máis de clara inición, frontación, da opacidade frente á transparencia, do criterio político frente ao técnico, da responsabilidade frente á seriedade institucional. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular creemos que esta situación só pode revertirse con decisión, valentía e vontade de facer as cousas ben. E por iso propoñemos 5 medidas correctoras, concretas, que se reforzan entre sí e que marcan o camiño para un novo modelo de control financeiro eficaz, transparente e riguroso. A primeira, ineludible, reforzar de forma inmediata o cadro persoal da intervención xeral. Non se pode exercer un control serio sen profesionais suficientes. É de sobra sabido que faltan medios, o resultado é un control limitado e ineficaz. A segunda medida, directamente vinculada coa anterior, crear unha oficina municipal de control financeiro con estrutura e medios propios, porque Vigo precisa este órgano específico, independente, capaz de planificar, coordinar e executor as funcións de control de maneira permanente. A terceira medida, complementada ás anteriores, establecer esas auditorías obrigatorias e rotativas en todas as entidades do sector público local. A cuarta proposta céntrase na transparencia real, publicar de forma íntegra, accesible, todos os informes de control, reparos e recomendacións emitidas pola intervención, porque todos os cidadáns temos dereito a coñecer a información que afecta ao uso dos recursos públicos. E, finalmente, quinta medida, reforzar ese sistema de análisis e riscos, dotándoos de criterios públicos, obxectivos e trazables. A fiscalidade non pode depender de decisións internas opacas. Todos debemos saber cales son eses indicadores que determinan esta decisión. Señor alcalde, estas medidas non son un exercicio teórico, son realizables, necesarias
urxentes. E ten que escoller, señor alcalde, exercer a súa responsabilidade e efectuar un cambio real. Porque o que está en xogo é a calidade da xestión, de verdade, o que non que en democracia, o que non quere ser controlado, non merece gobernar. Rematou o seu tempo. Ten a palabra o conselleiro de Facenda. Ben, a intervención da representante do Partido Popular se resume facilmente. Consellos vendo que para min non teño. Acabo de comprobar agora mesmo na páxina web da Xunta de Galicia cales son os datos da execución e da xestión económica financiera da Xunta a data de hoxe. Saben cal é a última data que fai pública a páxina web da Consellería de Orzamentos da Xunta de Galicia? 31 de decembro de 2024. Todo un exemplo de transparencia, todo un exemplo de cumprimento, todo un exemplo de que ali onde goberna o Partido Popular as cousas se fan como día representante do Partido Popular aquí neste Concello de Vigo. Miren, volvo a decir, consellos vendo que para min non teño. Nin na Xunta de Galicia, nin na actual Deputación de Pontevedra se cumpre co que aquí está defendendo a voceira do Partido Popular neste órgano municipal do Concello de Vigo. Eso é, de novo, un exercicio de filibusterismo político, por decirlo de xeito moi fino, pero sabe moi ben a que me refiro, porque decir unha cousa e facer a contraria é moi ben o que fai o Partido Popular. Ademais, hai que decirlo, é que non se leu o informe. Non se leu o informe. Ven cun discurso enlatado, prerredactado, para falar de non se sabe que. Miren, eu pediría un pouquiño máis de rigor, un pouquiño máis de seriedade, un pouquiño máis tamén de respeto a esta cidade e un pouquiño máis de respeto aos restantes concelleiros que estamos aquí sentados. E respecto do Bloque Nacionalista Galego, mire, vostede tamén fai ese tirón. Eu recordo de novo, se tiramos de hemeroteca, de actas deste órgano municipal, deste pleno municipal, ano tras ano o discurso do Bloque Nacionalista Galego é o mesmo. Intentan insinuar dúbidas na contratación. Vostedes son membros das mesas de contratación. Poden ir, xa se ven, poden ver o que ali se fai e se respeta completamente a legalidade. Sacan de novo o mantra das concesionarias. Miren, aquí non se paga polo que non se fai. E que ese é o mantra que intentan vostedes facer como bulo. Aquí, neste Concello, con este goberno, non se paga polo que non se fai. Téñano moi, moi claro. E respecto do uso e abuso dos contratos menores, bueno, hai que ver o que fan tamén noutros concellos onde gobernan vostedes. Por certo, en Pontevedra, non? Habría que ver tamén se hai ese órgano de control en Pontevedra, se hai ese respeto polos menores tamén en Pontevedra. Eu lle digo que tamén se apliquen o espello de ali onde gobernan. Miren, a intervención municipal ten medios suficientes. Lóxicamente, todo aquel que é responsable demanda o óptimo, pero ten medios suficientes. Ademais, se conta con empresas externas, sí, porque dan un plus de obxectividade e de colaboración na verificación dos datos. Por lo tanto, todo dentro da normalidade e da legalidade. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Antes de pasar ao turno de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das víctimas de violencias machistas. Moitas gracias, señoras e señores concelleiros. Continuamos. Apartado de mocións. Punto terceiro. Moción do Grupo Municipal do BNG
urxindo accións para frear o xenocidio en curso na Palestina. Ten a palabra portavoz do Grupo Nacionalista. Petición urxente de axuda. Estamos morrendo. Os bombardeos israelís son implacáveis. As vítimas son as mulleres e os nenos. Non quedan lugares seguros. Sen comida, sen auga. A fame está espallándose rapidamente. Esta guerra en Gaza debe rematar. Por favor, fagamos que as nosas voces se escoiten antes de que o próximo ataque aéreo nos silencie. Esta mensaxe, publicada o pasado 19 de maio en redes sociais polo xornalista Anas Al-Sharif dende o campo de refuxiados de Jabalia, e acompañada dunha foto dunha crianza palestina chorando de desesperación, expresa o alcance da catástrofe humanitaria que se padece na faixa de Gaza a causa das accións xenocidas perpetradas polo Estado sionista de Israel. O Bloque Nacionalista Galego traemos a este pleno unha moción para condenarmos as accións xenocidas de Israel na faixa de Gaza e para exixirmos medidas concretas que poñan fin á catástrofe humanitaria que padece o pobo palestino. Esta iniciativa responde á gravidade dunha ofensiva militar polo goberno de Israel que xa causou máis de 50.000 mortes, das que máis de 15.000 foron nenos e nenas, así como preto de 118.000 persoas feridas e case 2 millóns de desprazadas. Esta situación que levou ao secretario xeral da ONU, António Guterres, a describir a faixa de Gaza como un cemiterio de crianzas require dunha resposta inmediata. A moción do BNG denuncia o bloqueo criminal imposto por Israel que impide e segue a impedir a entrada de axuda humanitaria utilizando a fame como arma de guerra e colocando a millares de crianzas en risco de morte por desnutrición. Os bombardeos indiscriminados contra civís, contra hospitais, escolas e campos de refuxiadas xunto á destrución masiva de vivendas e infraestructuras que xa provocou 50 millóns de toneladas de entullos deixan Gaza en condicións infrahumanas. Estes actos cualificados de crimes contra a humanidade polo dereito internacional, tal e como avalan informes da ONU e da Corte Penal Internacional, hai que enmarcalos no seu contexto histórico, no de 77 anos de ocupación e de imposición dun réxime de apartheid e o incumprimento sistemático e impune das resolucións da ONU por parte de Israel. Con esta moción, dende o BNG, propoñemos que o Pleno do Concello de Vigo, en nome da cidade, condene sen ambaxes as accións xenocidas de Israel e declare a Benjamín Netanyahu e o seu goberno persoas non gratas pola súa responsabilidade nesta catástrofe humanitaria. Exiximos tamén o cumprimento das resolucións das Nacións Unidas para garantir a paz e o dereito do pobo palestino a un Estado libre e soberano. Nesta moción instamos ao Goberno español a efectivizar un embargo total de armas, tal e como ven de ser acordado polo Congreso, pero tamén a romper as relacións comerciais e diplomáticas con Israel e a apoiar de maneira activa as accións da Corte Internacional de Xustiza en contra dos responsáveis de crimes de guerra e de lesa humanidade. A Xunta de Galiza demandamos que suspenda toda a cooperación directa ou indirecta con Israel e que se implique a través da súa acción exterior en denunciar o xenocidio do pobo palestino e que contribúa tamén co envío de axuda humanitaria. Por último, o Goberno Municipal de Vigo insistimos en instalo tamén a poñer fin a calquera forma de colaboración con Israel e a impedir ningún contrato público máis con empresas ligadas á industria militar e defensa israelí, así como a colaborar tamén en accións humanitarias. Esta moción reflicte un clamor, o clamor masivo da cidadanía viguesa que ten rexeitado de maneira rotunda a agresión xenocida de Israel en contra do pobo palestino. Con ela, o que queremos é facer un chamamento a todas as institucións para actuar xa, con toda a firmeza, para lograr un definitivo e inmediato cesar o fogo e a apertura de corredores humanitarios como primeiro paso para poñer fin a tanto sufrimento inxusto. Pero, sobre todo, esta moción é unha oportunidade para poder colocarnos todos e todas no lado correcto da historia, cun acto de decencia humanitaria fronte ao terror, de dignidade fronte á barbarie. Unha oportunidade, permítanme, para eu poder mirar os ollos ao meu fillo e á miña filla e poder dicirlles con orgullo que o seu concello non permaneceu calado mentres cada día asasinaban a nenos e nenas como a eles en Palestina. Turno de grupos. Grupo Popular.
Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. A ofensiva militar que está a levar a cabo o exército de Israel en territorio palestino en resposta ao atentado cometido por Hamas o 17 de outubro de 2023 excede o dereito á lexítima defensa, xa que logo é absolutamente desproporcionada e contraria a dereito internacional. E, consecuencia, é completamente rexeitable. Unha acción militar en Gaza ordeada polo goberno de Netanyahu que ten tamén como obxectivo a poboación civil a que se lle está a negar toda a axuda básica cun bloqueo inaceptable que xa lle ten custado a vida a máis de 50.000 persoas inocentes, moitas delas nenos e nenas. Unha traxedia humanitaria dende todos os puntos de vista que ten que cesar xa mesmo, de xeito que se posibilite restaurar a paz e a convivencia entre os povos. Esa, dende logo, ten que ser a máxima, a única prioridade. Neste senso, este grupo municipal non quere nin debe restar gravidade ao que está a acontecer en Gaza. Compre, polo tanto, establecer un alto fogo con carácter inmediato e abrir un proceso de negociación política para procurar unha saída pacífica, xusta e estable. Estando de acordo niso, compre tamén lembrar que esta guerra foi iniciada por Hamas, a quen nin tan sequera se nomea unha soa vez nesta moción, pero que, recordemos, asasinou a 1.200 persoas inocentes que estaban a participar nun festival de música e secuestrou a outras 252, algunhas delas aínda retidas hoxe en día no seu poder. Unha organización terrorista así declarada pola Unión Europea como tamén por gran parte da comunidade internacional que controla a faixa de Gaza e que utiliza e somete baixo os seus intereses o pobo palestino, pobo o que falsamente di defender. Unha organización que non recoñece o dereito a existir do Estado de Israel e que procura a súa eliminación. Jamás é o principal problema do pobo palestino. Esquecerse diso e non enfocar de xeito correcto a cuestión e ofrecer unha visión parcial do conflicto. Deste xeito, e compartindo parte da exposición de motivos, entendemos que esta moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego é parcial e inxusta co Estado de Israel ou confundilo co seu goberno. Ambos os dous son suxeitos diferentes, do mesmo xeito que Hamas e o pobo palestino tamén son suxeitos distintos. Pola contra, denunciar os dous, a Hamas e o goberno de Netanyahu, non é incompatible nin contradictorio, máis ben todo o contrario. É por iso que este grupo municipal vai votar en contra desta moción dende o principio o convencemento de que as dúas partes, a organización terrorista Hamas e o goberno de Netanyahu, teñen culpa e responsabilidades no que estamos a vivir en Palestina. En todo caso, repito, que este grupo vote en contra non significa que non rexeite os excesos e a barbarie que abomina. Como estamos convencidos tamén de que a ausencia de alusión algunha a Hamas nesta moción non significa que quen a propón non rexeite o terrorismo do que non me cabe a máis mínima duda que repugna. A maiores tamén votamos en contra cuestionando que este pleno de Vigo sexa o escenario apropiado para debater e aprobar calquera medida que poida afectar a política exterior de España. Respetando a liberdade e o dereito que temos todos os grupos municipais aquí representados a traer a esta sesión o que se estime oportuno, permítanos que consideremos que o debate o que nos enfronta hoxe o BNG, tan importante como necesario, xa se deu noutras cámaras, nomeadamente no Congreso dos Deputados, onde os tres partidos políticos aquí sentados tamén teñen representación e hai unha maior capacidade de competencia para adoptar segundo que acordos. Aínda así, en o que concretamente atinxe a este Concello, antes de tomar calquera decisión de suspender contratos e colaboracións, habería que saber exactamente en que ámbito concreto se dan e cales son os contratos, se é que os hai. Seica podería constar algunha compra de chalecos antibalas para a nosa policía local. Chalecos que, en todo caso, son elementos de defensa persoal para os nosos asentes e, polo tanto, non son armas susceptibles de ser utilizadas contra ninguén. Así as cousas, manifestamos a nosa reserva a adoptar determinadas medidas, como se nos pide nesta moción, que nada gardan relación co conflicto. No que sí estamos completamente de acordo é que este Concello poña en marcha canta axuda humanitaria lle sexa requerida para a atención da poboación palestina. Máis nada, moitas grazas. Turno Grupo Socialista. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Vigo es una ciudad solidaria. Lo demuestra de forma permanente y también sobre la situación que se vive en Palestina. Seguro que en el conjunto de la ciudadanía viguesa asiste horrorizado a la tragedia humanitaria que se vive en Palestina, con decenas de miles de muertos, como se ha dicho, niños, mujeres, ataques inclusive contra hospitales. Es un auténtico genocidio. Y estimamos que es bueno que este pleno refleje esa tragedia
y que este Pleno pida el cese de la guerra, el cumplimiento de las resoluciones de la ONU y la llegada de la paz. De hecho, hace unos meses, este grupo era partidario de una declaración institucional que pudiera ser votada por los tres partidos. La postura del Partido Popular, como ha quedado claro en la intervención de su portavoz anteriormente, la postura del Partido Popular hizo imposible una declaración institucional. Como ciudadanos españoles, nos debemos de sentir orgullosos de la actuación del Gobierno de España en esta catástrofe humanitaria. Es al Gobierno de España al que le corresponde llevar la política exterior y las decisiones que se adoptan con otros Estados en conflictos como este, y también las posiciones ante las instancias europeas y mundiales. El Gobierno de Pedro Sánchez, ya en mayo de 2024, reconoció al Estado palestino. Recuerdan, ¿verdad? Con muchas críticas. Y está teniendo, de forma permanente, iniciativas políticas. En concreto, estos dos últimos fines de semana, con iniciativas muy concretas para lograr el alto el fuego, para que cese la guerra y para hacer real el Estado palestino independiente conviviendo con el Estado israelí, es decir, los dos Estados. Este grupo municipal aplaude esa actuación del Gobierno de España en nombre de todos los españoles y creemos que se debe seguir esa línea. Y creemos también en la fuerza de las resoluciones, que la fuerza de las resoluciones deben también radicar en el Congreso de los Diputados. Ha sido aprobada una proposición de ley por la que se reforma la Ley sobre Comercio Exterior de cara al embargo. Pero no compartimos la forma de plantear esta cuestión por el BNG. Primero, no intentando una declaración institucional y queriendo, como siempre, someter textos tan complejos y tan extensos que impiden en la práctica que podamos estar de acuerdo con todo lo que quiere el BNG. Es una práctica que evidentemente no busca el consenso. Porque proponer deberes a todas las administraciones que no tienen competencias directas en esta materia no es una buena forma de buscar acuerdos. Sin entrar en los deberes a la Xunta, no tiene sentido exigir al Gobierno municipal la rescisión de unos contratos que ni existen que no existen, básicamente. Porque, además, esta propuesta refleja las contradicciones del BNG, de ese BNG que presume de ser tan coherente. Resulta que el Grupo Municipal del BNG en Pontevedra, Gobierno, tiene la máxima y la practica de forma permanente de no presentar mociones. Por lo tanto, cuando hablo de contradicción, mi compañero Aneiros también comentaba anteriormente, por lo tanto, este texto que ustedes llevan a todos los concellos de Galicia, la paradoja es que no tiene cabida en el concello de Pontevedra. Es decir, el BNG no le pide al Gobierno de la ciudad de Pontevedra que rescinda contratos ni que ayude humanitariamente, como sí lo hace en Vigo. Ya digo, muy propio del BNG, pero muy lamentable en una cuestión como esta. He trasladado a los portavoces de los dos grupos una enmienda in voce, en la que aceptamos el punto 1 de la moción y un punto segundo político de apoyar esa propuesta que está haciendo el Gobierno de España. Esta es nuestra posición como grupo. Que se cumplan las resoluciones de la ONU, que cese este ataque de Israel, evidentemente, como se dice en el punto primero, pero segundo, apoyar esas iniciativas que está llevando a cabo el Gobierno de España, y esta es nuestra propuesta. Gracias. Muchas gracias. Turno final. 3 minutos. Ten a palabra o portavoz do BNG. De maneira tan indecente como pouco sorprendente, o Partido Popular de Vigo decidiu colocarse do lado equivocado da historia, no da complicidade por omisión ou por xustificación. Cualificar de guerra o que está a suceder en Gaza é absolutamente intolerável. Que son as crianzas combatentes? Son os centros educativos cuartéis?
son os centros sanitarios, reservorios ou armarios de armas. Afirmar que a causa do xenocidio en curso é o ataque de Hamás o 7 de outubro é apenas vir aquí a replicar o discurso do sionismo co que intentan xustificar a brutal barbarie que están a perpetrar en contra do pobo palestino. Sorprende un pouco máis a posición do Partido Socialista por boca de quen se acaba de erixir máis unha vez en portavoz da oposición ao goberno municipal de Pontevedra. Non lle queda nada ao PSOE na oposición en Pontevedra, non? Dicía o señor Fon, é un auténtico xenocidio? Certamente, certamente. E o que teñen que facer é actuar en consecuencia. O que temos colectivamente que facer é actuar en consecuencia. En primeiro lugar, cumprindo estritamente o previsto na Convención Internacional para a Prevención e Sanción do Xenocidio. Dende logo, é indecente, causa rubor, ofende, que vostedes digan que aquí non se trouxeron propostas de declaración institucional. Se trouxeron dúas. Unha en termos moi semellantes aos desta moción e outra impulsada pola plataforma cívica pro-Palestina de Vigo da que fai parte o Partido Socialista Obreiro Español. E vostedes vetaron ambas as dúas declaracións institucionais impedindo que este pleno as votase. Non negue coa cabeza, señor Fon, porque se hai algo inaceptável en debates como este é mentir con tanta desvergoña. Vostedes se negaron tamén a concederlle a medalla da cidade a UNRWA, preferían darlle o Corpo Nacional de Policía no seu aniversario, ou a Povisa. Ese é o seu modelo de compromiso coa causa da Palestina. Negáronse tamén a que un concello con 400 millóns de euros de orzamento pudese destinar no mínimo €1 por habitante, 300.000 euros para destinaros a axuda humanitaria a Palestina. Vostedes traennos aquí unha emenda que é simplemente unha pantalla para intentar ocultar ou minorar a súa vergoña, que diven de vostedes, que asintan. Mais, dende logo, non imos aceptar unha moción, unha emenda que o que pretende é esvaciar de contido práctico unha moción que reclama medidas concretas por todas as administracións para confrontar o xenocidio en curso da Palestina e que, dende logo, ten a ocurrencia de retirar como punto de acordo deste pleno declararmos persona non grata aos responsáveis dun xenocidio. O seu é para nota. Rematado o debate, procedemos á votación do punto terceiro. Moción Grupo Municipal BNG, urxindo accións para frenar o xenocidio en curso na Palestina. Votos a favor? 21. Votos en contra? 19, 3, 20. Votos en contra? 5. Abstencións 0. Queda aprobada por 22 votos a favor, 5 en contra e ningunha abstención. Pasamos ao punto cuarto, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia sobre medidas de apoio en educación infantil na cidade. Ten a palabra a concelleira de Educación, concelleira da Facenda. Adiante. Ben, bo día. Neste caso, para defender unha moción instando a apoiar a educación e a educación agora. Dicimos para defender a educación infantil na nosa cidade. Hai que recordar con carácter previo, despois do oído e do lido nestas semanas atrás, que a Constitución de 1978 implantou un dereito, o dereito á educación. Frente a épocas anteriores, donde a educación era un privilexio para uns poucos, a educación o generalizou, o universalizou e o fixo con carácter gratuito. Nesta andaina, a partir do ano 1978, despois dos distintos gobernos, nos primeiros gobernos, hai que dicilo, do Partido Socialista, con ministro Maragall á cabeza, se desenvolveu un sistema educativo que combinaba os centros públicos e os centros concertados. A educación concertada servía precisamente naquel intre, sigue servindo a día de hoxe,
para garantizar ese dereito, o dereito universal á educación e o dereito a unha educación libre e gratuita frente a outras épocas históricas. Por lo tanto, na nosa configuración actual conviven tres, digamos, sistemas. Os centros privados, que son libres de acordo coa Constitución, os centros públicos, que son os que se queren primar de acordo coa Constitución, e tamén os centros concertados. Esta triloxía, esta oferta triple, é preciso tela en conta como previo, insisto, despois do escoitado e do lido nestos días atrás. Resulta significativo que a Lei Orgánica de Educación, no artigo 15, establece a obriga dos poderes públicos con competencia, neste caso a Xunta de Galicia, de incrementar a oferta educativa principalmente en educación infantil, é dicir, na primeira etapa de escolarización dos rapaces e rapazas. Os rapaces que cumpren 3 anos de idade. Por tanto, é unha obriga das administracións con competencias educativas, neste caso da Xunta de Galicia, de incrementar as prazas, a oferta formativa, precisamente para favorecer a escolarización das nosas crianzas, en educación pública, por suposto, pero tamén en educación concertada, asostida con fondos públicos. Esta visión contrasta, non obstante, coa política da Xunta de Galicia, que ven ano tras ano reducindo aulas públicas para a primeira etapa de educación infantil, que ven reducindo tanto na educación pública como na educación concertada aulas para a etapa de cuarto de educación infantil, para as rapazas e rapaces de 3 anos. O fixo xa no Colexio Frián, o fixo xa no Colexio de Balaídos, o fixo tamén en Navia, o fixo tamén o ano pasado en García Barbón. Este ano lle toca tristemente o Colexio La Enseñanza, o Colexio Compañía de María, donde, por obra e gracia da aplicación informática, os responsables provinciais da Xunta de Galicia veñen de borrar dun plumazo unha oferta de 20 prazas neste centro de educación infantil, deixando perplexos os pais e as nais deste colexio e toda a comunidade educativa que xa recibiu máis de 2.000 firmas de apoio por esta actuación arbitraria, inxusta e de vía de feito da Xunta de Galicia, dos responsables da Xunta de Galicia. Se iniciou o proceso de matrícula cunha oferta de 60 prazas e, iniciado ese proceso de matrícula con esa oferta, se reduciu por vía da aplicación informática esa oferta de plazas de 60 a 40, deixando fora a 20 nenos e nenas de cuarto de educación infantil. Por lo tanto, por unha vía de feito, por unha vía arbitraria, por un procedimento fora de todo lugar, a Xunta de Galicia, os seus responsables singularmente territoriais neste área, na área de Vigo e tamén na provincia de Pontevedra, deixan fora do proceso de escolarización a 20 nenos e nenas, a 20 familias, que son 40 pais, que son 100 avós e aboas e tíos e irmáns, que están preocupados pola escolarización dos seus fillos. Esta situación contrasta co que sucede noutros ámbitos. Non se sabe se en Ferrol son de mellor ou de peor condición, pero en Ferrol, nunha situación similar, a Xunta de Galicia concedeu un duplicado de aula. En Vigo non. Xa o diga algún pai do Colexio Compañía de María. A ti sí, a ti non. A ti sí, a ti non. Agora escoitaremos o discurso oficialista da voceira do Partido Popular, pero a realidade é terca. O Partido Popular recortou un grupo de educación infantil nun colexio unha vez máis, e se suma xa o que fixo noutros colexios nesta cidade. Se alega tamén en algún caso que isto ten un coste orzamentario, que isto custa diñeiros. Sí, claro. Pero resulta sorprendente ver como a Xunta de Galicia devolve 23 millóns de euros de fondos europeos para a educación infantil por decir que non é o seu modelo e, sen embargo, recorta en centros de educación infantil, na oferta de educación infantil. Ese é o modelo do Partido Popular, o modelo dos recortes, o modelo do ataque á educación, o modelo do ataque tamén a esta cidade. Eso é o que defende o Partido Popular tamén de Vigo. Gracias. Finalizó su tiempo. Siento mucho que se me fuera 14 segundos. Tuviera que avisar el secretario. Paso a palabra agora ao Grupo do BNG. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Miren, esta moción do Grupo Municipal Socialista ten dúas grandes virtudes. A primeira, abordar un problema importante como é o recorte de prazas e liñas en centros educativos.
E a segunda é que nun arranque de sinceridade tiran a careta da defensa do ensino público para suscribirse en complexos a equiparación entre colexios públicos e centros privados concertados. Supoñemos que esta segunda cuestión é a que provoca que de maneira ben extraña esta moción non veña asinada pola Concelleira de Educación, nin tampouco defendida, e senón polo señor Aneiros, a quen puidemos ver detrás dunha pancarta na que podría situarse pois comodamente todo o Grupo Municipal do Partido Popular, baixo o lema Derecho a la libre elección de centro educativo. Así moi ben en español non vai a ser que en galego non a entendéramos. O mesmo lema co que a dereita ten defendido o ensino privado. Miren, libre elección toda, tamén a defendemos nós. O que se discute é o financiamento público e o señor Aneiros, como calquera outro cidadán, pode escoller o Compañía de María ou calquera outro centro privado, faltaría máis. Pero non é coherente que os membros dun goberno pretendidamente progresista faga bandeira da defensa dos centros privados exactamente nos mesmos termos que o fai o Partido Popular. E isto é algo que non é novo, xa que este goberno presidido por Abel Caballero, en que non este aquí agora se volverá a ausentar do pleno, é quen de publicitar os centros privados no portal escolar municipal ou chegar a modificar as bases das axudas municipais de material escolar para financiar uniformes. E nisto, señores e señoras do goberno, tamén falan os feitos. Grave tamén é que os recortes da Xunta do Partido Popular en prazas e liñas nos centros educativos sexa unha constante nos últimos anos, ao tempo que manteñen ou amplían os concertos cos centros privados, a pesares de que na rede pública na nosa cidade había no período de prematrícula para o vindeiro curso máis de 1.500 plazas libres, das que case unha cuarta parte son precisamente no segundo ciclo de educación infantil. Inda así, tolérase que a rede privada compita de maneira desleal, dopada e irregular coas cotas voluntarias por servizos complementarios e ofrecendo, en algúns casos, servizos básicos que a Xunta nega nos centros públicos. Amplia oferta de transporte escolar, servizos de aula matinal, comedor, extraescolares, etc., etc., etc. O problema evidente é a falla de ofertas de prazas educativas públicas no centro da cidade, cuestión que ten sido denunciada reiteradamente pola comunidade educativa e reclamada de maneira insistente polo Bloque Nacionalista Galego no Parlamento galego. En ese sentido, temos que lamentar que se tivera perdido unha alternativa co feche do Colexio Cluni, que si estaba no centro da cidade e que foi sustituído por unha residencia de maiores coma non privada. Tal e como exiximos o pasado ano, diante da supresión insusta dunha liña educativa no Colexio Balaídos, o BNG seguiremos firmes a exixir a fin dos recortes na rede pública, defendendo que a reducción de matrículas, en lugar de ser un problema, ten que concibirse como unha oportunidade para prestar unha atención educativa de maior calidade, reducindo as ratios e poñendo fin ás aulas masificadas de nenos e nenas. No referido á educación infantil, o BNG defendemos de maneira rotunda que a rede educativa pública ten que garantir o dereito á escolarización desde os 0 anos. En ese sentido, e tal e como denunciamos públicamente e levamos ao Parlamento galego por medio da nosa deputada Carmela González, temos que lamentar que a oferta total de prazas públicas de escolas para crianzas de 0 a 3 anos, sumando as 9 escolas da Xunta e as 9 do Concello, apenas cobren o 25% da demanda. De feito, serán máis de 400 as familias que ficarán o vindeiro curso novamente sen praza pública. E por isto, por este motivo, polo que o BNG levamos anos urxindo a Xunta de Galiza a poñer en marcha en Vigo 5 novas escolas infantís públicas, e concretamente nas contornas de Balaídos, das Travesas, Navia, Casco Vello e Travesía de Vigo, ao que o Partido Popular, como sempre o de sempre, dixo que non. O compromiso do Bloque Nacionalista Galego en defensa do ensino público é claro, rotundo e coherente. Por iso, lle solicitamos que permitan a votación por puntos da súa moción, anticipándolles que non vamos a suscribir un texto que equipara no seu primeiro punto o ensino público e o privado. Do contrario, non poderemos votar favorablemente a esta moción nos termos expostos. Moitas grazas. Ten agora a palabra o Grupo Popular. Sí, bos días. Mire, esta moción que presenta o señor Aneiros é un relato parcial, descontextualizado e alleo á realidade educativa.
trata de confundir. E non o ves a vostede, señora Aneiros, tan ignorante. Trata de misturar, como fai na súa exposición de motivos, dous tramos diferenciados de educación infantil. O artículo 15 da LOE, da Lei Orgánica de Dereito á Educación, dice que as administracións incrementarán progresivamente a oferta de prazas públicas no primeiro ciclo 0-3 anos de educación infantil. A Consellería de Educación non ten competencias nesta comunidade autónoma. Pero mire, despois, no seguinte, dice que non se cumpre ese mandato de 0-3 anos no que lle interesa a usted, no dos 3-6 anos. Pero mire, a educación infantil para o Partido Popular é un eixo prioritario, como demostran datos irrefutables. Mire, levamos destinados e invertidos 146 millóns de euros nos últimos 3 anos, incluindo ampliacións de aulas. Mire, 0-3 anos, Galicia é a segunda comunidade autónoma en cobertura de enseñanza pública. Temos o 38% por riba da media estatal. 3-6 anos. Mire, non hubo recorte, hai unha xestión responsable. A acusación de recortes é falsa e maliciosa. As decisións adoptadas pola Consellería responden a criterios técnicos, demográficos e de eficiencias, non a intereses políticos. En Vigo, lonxe de recortar, consolidouse unha rede educativa sólida. A Xunta foi quen de crear 1.200 novas plazas públicas e de modernizar 35 centros educativos. En Vigo ampliamos un 12% a oferta nos últimos 5 anos, coa ampliación, concretamente, do CEIP Emilia Pardo Bazán, de 3 aulas. Mire, isto non é recortar, isto é unha aposta seria por a educación dos nosos nenos. Mire, en 4 anos que é o que lle preocupa a vostede e a que trae aquí, como concellal de Educación, casi do PP non ten sitio. En vos creo que podría ter. Mire, digo para que genere algunha expectativa mellor. Mire, en Vigo había 2.300 plazas de 4 anos, infantil de 4 anos. Cubríronse 1.651. Desas 1.651, 1.595 era a primeira opción e a elixiron e tuveron a primeira elección, é dicir, o 96%. Quedaron baleiras 649 prazas, o 28%. No Compañía de María tiñan 7 aulas concertadas e este curso ten 7 aulas concertadas. O mismo, usted minte. É dicir, como dicía anteriormente algún compañeiro, o peor que hai en política é mentir. Mire, no curso... Bien, creo que se refería a usted, señor Fon. Pero mire, levamos realizado reformas integrais en todos os centros públicos de Vigo. Levamos invertidos 30 millóns de euros. Mire, e o PSOE, o Partido Socialista, na Comisión 4 do Parlamento de Galicia, votou en contra de implementar o plan de mellora de infraestructuras educativas. Votaron en contra. Eu teño que solidarizarme co mal humor e a decepción da concelleira, o sinto, concelleira, que unha vez máis, en este caso o concelleiro de Facenda, pero os vosos compañeiros, aquela moción do 30 de setembro votaron en contra de incrementar partidas económicas para autoxestión, de evaluar, tiraron todo abaixo, porque non lle interesaban, estaban hacia outro camiño, buscan outras cousas, e che deixaron sola, o sinto, e claro, é o recurso para botarlle a culpa á Xunta de Galicia. Mire, creemos desde o Partido Popular que se debe de facilitar unha boa política sería a apertura dos centros educativos públicos como elementos vertebradores, tanto no centro urbano como nas nosas parroquias, facilitando a conciliación familiar e a interacción social e interxeracional. Desta forma, estaría atendendo a súa obrigación de manter e conservar os centros públicos e volveríamos a ser referentes educativos. Pero, que vamos a esperar? Se aínda siguen sin implementar medidas de control sobre o cumprimento das obrigas da concesionaria do servicio de limpieza, que 250 horas. E esperemos que a concesionaria non cobre polo que non fai. Esperemos, pero como podemos encontrarnos que aquí o Partido Popular non permite que se sobe coa educación dos nosos fillos, baixo unha narrativa catastrófica que manipula casos puntuais. En Ferrol había unha burbulla demográfica e non había plazas. Aquí quedaron 31 na zona
concertados, porque busca usted máis se añadimos os colexios públicos que tiñan plazas. Finalizó su tiempo. Le di 14 segundos más, igual que al señor Anel. Gracias, porque sei que a vostede lle gusta a enseñanza pública e por iso me dego eses. Moitas gracias pola súa generosidade, Carmela. Non esperaba menos. Se lo di por transparencia porque a él le había dado también 14. Fue por una cuestión de igualdad. Que yo defiendo la educación pública es algo que sabe todo el mundo. Tiene la palabra. Sí. Os vexo moi revolucionados a todos hoxe. Non sei que lles... No, revolucionarios de boquilla. No, a revolución non se fai con unha... verbir vestidos de nada, A revolución se fai transformando a vida da xente. En todo caso, non vou a debatir con vostede. Lle quedou claro? Vou a falar así de alto como fala vostede. Que mire que chilla, Vóltame tola a min, con tanto chillido. Ten a palabra o señor Aneiros para rematar este debate. Anticipo que acepto esa petición de votación por puntos da moción. Vamos a ver que retrato se fai neste pleno da Corporación Municipal. Pero miren, aquí, sí, debo reconocer que o inconvinte desa actuación, desa maniobra do Partido Popular é que se toparon con algunhas persoas que temos voz, sí. Eso permite tamén traer a este pleno un problema que non é político, é un problema educativo, un problema de familias, un problema de escolarización, é un problema de conciliación que teñen máis de 60 pais e nais no ámbito do Colexio Compañía de María. Sí, no ámbito do centro da cidade, porque, efectivamente, como dixo o representante do Bloque Nacionalista Galego, isto pon un problema moi importante en riba da mesa, é que non hai centros públicos no centro da cidade de Vigo. Ese é o primeiro problema, claro que sí, non os hai, e, polo tanto, hai que acudir aos centros concertados. Ou é que temos que enviar os nosos fillos a facer kilómetros para ir a un centro distinto do que nos queda cerca do lugar de traballo ou do lugar onde vivimos. Eso é o que quere tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego. O problema de verdade é que non hai oferta de centros públicos e concertados no centro de Vigo. Os horarios doutros colexios concertados do centro de Vigo non son os mesmos que o Colexio Compañía de María, por falar dun punto moi concreto. Por lo tanto, é falaz ese argumento do Partido Popular de que hai prazas noutros colexios cando non é nin o mesmo horario, nin o mesmo réximen de educación, nin incluso o mesmo réximen de comedor escolar dentro do colexio. O que está claro é que o Partido Popular quere tapar as súas vergoñas. Quere tapar que a Administración con competencias educativas no ámbito territorial da Comunidade Autónoma de Galicia. Fala de números, fala de que fixo reformas en centros, pero se os estamos facendo nosoutros, se estamos pagando con orzamentos municipais a reforma dos colexios situados en Vigo, públicos e tamén concertados. Sí, claro, estamos asumindo co orzamento municipal esos gastos que non fai a Xunta de Galicia. Fala de creación de plazas educativas, pero vamos a ver, se as únicas escolas que abriu a Xunta de Galicia foi na Xunta para os traballadores da Xunta e nos xulgados para os traballadores dos xulgados. De que estamos a falar aquí? Que prazas está incrementando a Xunta de Galicia? Donde está abrindo escolas a Xunta de Galicia? Donde está fomentando a educación pública ou tamén se quere a educación concertada? Porque sí, o Partido Popular é o que se encha a boca co dereito de elección. Pero logo, a hora de verdade, fai a non elección, fai o recorte. Miren, yo digo claramente, isto é unha discriminación arbitraria, inxusta, respecto tamén de outra cidade como é Ferrol, e tamén unha mala xestión dos recursos públicos. Por que devolveron 23 millóns de euros de fondos europeos para fomentar a educación? Dígano claro, dígano claro. Gracias, señor Aneiros. Imos a someter por puntos a moción que foi solicitado polo Grupo do BNG e aceptado polo Grupo propoñente, polo Grupo Socialista. Así que, en primeiro lugar, o primeiro punto da moción, a reposición inmediata das prazas de educación infantil tanto na ensinanza pública como na concertada, que foron obxecto de recurtes,
neste ano e nos anteriores. Votos a favor? Votos en contra? O segundo punto da moción. Perdón, creí que votarades en contra. Perdón, abstencións. Disculpen, creí que tiñan votado en contra. No segundo punto, rexeitamento a atitude do Conselleiro de Educación que acordou o recorte de prazas e a devolución de 23 millóns de euros de fondos europeos adicados á educación infantil. Votos a favor? Votos en contra? E, por último, o terceiro punto da moción, a construción de centros escolares públicos que palíen a ausencia de horarios amplios de conciliación familiar e de escolarización en todas as etapas educativas e reformas necesarias en centros tales como Celso, Emilio Ferreiro e Chans Benbrive. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O primeiro punto da orde do día foron 18 a favor, 3 abstencións e 5 en contra. No segundo punto da moción, 21 a favor e 5 en contra, e no terceiro, 21 a favor e 5 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, moción do Grupo Parlamentario Socialista na que se insta a Xunta de Galicia a cumprir coas súas obrigas legais á hora de informar a cidadanía de Vigo das administracións públicas que participan económicamente en actuacións desenvolvidas pola Xunta. Ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista. Muchas gracias, presidenta. Buenos días de nuevo a todas y a todos. La colaboración entre administraciones ciertamente siempre es buena. Desde el Gobierno de Vigo hemos reclamado de forma permanente a la Xunta de Galicia este tipo de colaboraciones. Reiteradamente, año tras año, presupuesto de la Xunta tras presupuesto, y las negativas, como todos sabemos, han sido permanentes. Recordar que en educación, que siempre tratamos en este pleno, hace ya muchos años propusimos un plan de reforma de colegios de centros escolares, absolutamente necesaria a compartir ese presupuesto entre las administraciones de Concello de Vigo y Xunta de Galicia. También en los túneles de Beiramar, en todo tipo de actuaciones. También, frente a la negativa de la Xunta a invertir en Vigo, también hemos denunciado que se ha favorecido a otras ciudades y la verdad es que no nos cansaremos de repetirlo. Cuánto nos alegramos por las inversiones en otros territorios, pero entendemos y defendemos que Vigo merece lo que le corresponde. Casualmente, esto es lo que dice el presidente Rueda cuando habla de Galicia. ¡Qué coincidencia! Pero el presidente Rueda, en lo que es la ciudad de Vigo, no lo aplica de ninguna manera. Y nos encontramos ante una actuación muy concreta, la humanización de la Avenida de Galicia en esta ciudad. Y en esta actuación compartimos inversiones que, como decía, es muy bueno, 3 administraciones. La Administración Central, con la aportación directa de fondos europeos. Es bueno recordar que el Partido Popular se opuso a que España tuviera fondos europeos, más allá de lo que ahora dicen y en ocasiones. Compartimos 3 administraciones, la Central, la Xunta de Galicia y el Concello de Vigo. Y en esta actuación en concreto de la Avenida de Galicia resulta necesario indicar las aportaciones que realiza cada administración. La Administración Central aporta 4,1 millones de euros, la Xunta de Galicia 2,5 y el Concello de Vigo 1,5. Que cada uno saque los porcentajes que quiera con estas cifras para sacar conclusiones. Esto, que es un ejemplo de colaboración institucional, no se refleja en los muchos
muchísimos carteles que anuncian esta obra, en los que aparecen exclusivamente los logos de la Xunta de Galicia, cuando la obligación es hacer figurar las administraciones que colaboran. Y debe incluirse la aportación de cada una a la actuación concreta. Cierto es que nada sorprende esta forma de actuar de cómo actúa el Gobierno de Rueda, porque es verdad que es algo que practican en toda Galicia, ocultando las aportaciones del Gobierno central. Y en esta ocasión también, y es lo que nos interesa, también ocultan la aportación del Concello de Vigo. Ciertamente es vergonzosa esta patrimonialización que la Xunta hace por la vía de publicitar y querer hacer creer que es la única administración que invierte en esta actuación en concreto. Pero si es vergonzosa esta patrimonialización, demuestra el exclusivo interés del Gobierno gallego del Partido Popular de confrontar con aquellos gobiernos que no son de su signo político. Por eso pedimos en esta moción algo tan sencillo como es respetar la lealtad institucional, respetar la legalidad y, segundo, que el Gobierno de la Xunta practique, como decía anteriormente, esa lealtad institucional que debe prevalecer en la colaboración entre administraciones. Pero hay algo más, y es que esta forma de actuar demuestra que el Partido Popular de la Xunta de Galicia no tiene intención de invertir en esta ciudad, que sigue discriminando a esta ciudad y que, por mucho que se ría el señor Abeijón, los ciudadanos deben conocer de dónde vienen las aportaciones, porque es un signo de transparencia y, por lo tanto, deben de cumplir con la legalidad. Gracias. Ten a palabra agora o Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Lendo esta moción, podían aplicarse o que antes, non sei se reprochaban ou celebraban do Goberno de Pontevedra da súa decisión de non presentar habitualmente mocións a pleno. Así, polo menos nos aforrarían un debate tan frívolo. Era ben máis interesante dedicar estes minutos a escoitar a veciñanza que se mobilizaba uns minutos dentro deste salón de plenos e agora na porta do Concello para denunciar a súa nefasta política deportiva que ten as instalacións a caer a pedazos e que non é nin capaz de asegurar a súa apertura. Póñense estupendos e estupendas falando de lealdade institucional. Teñen valor, non? Vostedes, que con un elevadísimo sentido de institucionalidade, se poden atrever a convocar un acto público para a lectura do pregón municipal polo Día das Letras Galegas sin tan sequera comunicarlo a toda a corporación municipal, non? Vostedes, que sin ningún tipo de arroibo, onte volvímolo a ver, poden convocar a recepción ao Celta de Vigo como un acto de alcaldía, de goberno, pero non nin de concello, nin de cidade. Pero ainda así póñense estupendos vostedes a falar de lealdade e de sentido de institucionalidade, non? Dende logo, valor teñen, non? Eso non lle vamos a negar. Miren, o obxecto de discusión desta moción é unha batalla de logos que agocha, no fondo, unha batalla de egos. É parte desa lea permanente na que teñen sustituído a esencial e exixível vontade de cooperación institucional por un tan permanente como estéril pim-pam-pum partidista. A súa estratexia, a duns, a do Grupo de Goberno do Partido Socialista e a doutros, o da Xunta de Galicia e o Partido Popular, é a de xogar sempre a canto peor mellor. Nesa estratexia o que fan é converter a cidade en refén das súas cutres e algo tristes estrategias electoralistas. É un xogo tan perverso como irresponsável no que é certo que uns e outros pensan que gañan algo. O PSOE pensa que gaña ou que sigue a gañar un vizoso, potente inimigo externo sobre o que seguir cabalgando e insistindo ese afán por amurallar a cidade, por enfrentar Vigo con todos por todo para reducila, para acabar por reducila a unha especie de minicidade Estado medieval para maior gloria do emperador Espido que temos por alcalde
ausente hoxe tamén deste treito do pleno, non? E o Partido Popular o que parece querer gañar tamén é de recoñecerlles que de maneira algo suicida en termos electorais ou en termos sociais é unha excusa para seguir castigando de maneira injusta a maior cidade de Galiza a que levan condenando a unha política de total abandono e maltrato dende o ano 2009, non? Nese xogo, vostedes, uns e outros, creen que engaña, creen que gañan algo, mais quen sempre perde é a cidade, son as viguesas e os vigueses. Porque, miren, as viguesas e os vigueses somos, antes de máis, 300.000 galegas e galegos con dereitos, con necesidades que o goberno galego debe atender, mais non son o escudo para a súa particular estrategia de permanente confrontación, para alén de brevísimas performances como aquel efímero falso encontro, no? Falsa disposición ao diálogo que protagonizou o alcalde co presidente Rueda aí non tantas semanas. O que necesitan as viguesas e os vigueses é que as administracións sexan capaces de cooperar, de traballar conxuntamente para atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses. Miren, entre o seu goberno municipal e o Partido Popular na Xunta non hai nin de lonxe tanta distancia ideolóxica, política, de concepción como había entre o goberno municipal liderado polo BNG no 99 e a Xunta do Partido Popular de Manuel Fraga. E ainda así, poñendo os intereses de Vigo por diante, poñendo a cidade por acima, fomos capaces de impulsar acordos exixentes para forzar a que a Administración galega atendese as necesidades da maior cidade deste país. Vostedes, en realidade, reprochan a Xunta o que non fai para logo chapotear nos seus incumprimentos para seguir alimentando o seu particular relato no que a cidade queda reducida a apenas o atrezo desa ópera bufa, desa permanente escenificación do seu alcalde meme, non? Ese é o drama que trascende, non? Que está por trás desta moción, a que non nos vamos opoñer porque non discrepamos do reclamo a respecto da normalidade institucional de exixir que efectivamente sexa visible a chega de cada administración con absoluta normalidade. Non nos vamos opoñer, dende logo que non vamos a empurrar esta moción farsa alimentando a súa batalla de logos e de egos. Mais nada. Estaballe preguntando ao secretario se tiña a capacidade por presidir este pleno de que as descalificacións e insultos que normalmente o Bloque Nacionalista Galego fai sobre o alcalde neste pleno poderían ser retiradas da acta. Certamente acontece en todos os parlamentos, en todas as administracións públicas que preside ten a capacidade de que non queden para a historia os insultos, non? Porque a verdade é que é unha proba da capacidade intelectual de quen os profile, que non ten capacidade para facer argumentos doutro tipo, pois se adica a descalificar e a insultar, a usar calificativos que son intolerables. Pero é certo, non vou a repetir os seus... Non vou a repetir os... Non estou debatindo con vostede. Respete que eu son quen dirixe este pleno, que a vostede lle costa moito respetar. Pois, repito, non se pode facer porque está gravado, pero estas cuestións que habitualmente vostede dirixe ao alcalde de Vigo, sabe que ocorre? Van en contra do 60% de quen vota en Vigo. O que vostede di está insultando a xente que puso a súa confianza e a súa credibilidade no alcalde desta cidade. Vostede, tristemente, a veces se parece a quen dice criticar. Eu tiña que decir, porque tamén quero que conste en acta o noso rexeitamento, o meu como presidenta neste momento, a ese tipo de comportamentos. E agora sí, ten a palabra o Grupo Popular. Gracias, buenos días. Señora Silva, como dijo antes el señor Aneiros, consejos vendo que para mí no tengo. Y bueno, señor Font, qué valor, ¿no? Qué valor plantear esta moción después de la foto de ayer con el Celta, donde no se invitó a esos concejales y, sin embargo, sí que se invitó al delegado de la Zona Franca y a su delegado del Gobierno. ¡Qué valor!
En todo caso, bueno, estamos ante una moción que pide algo que entiendo que tiene lógica y con la que podríamos estar de acuerdo, que en las distintas actuaciones y obras que se hacen en Vigo se informe de quién las financia y en cuánto las financia. Esto es normal. Lo que pasa es que también creo que podrían ustedes, señor Font, dar ejemplo de ello, porque no lo hacen. Ustedes hacen totalmente lo contrario y lo ocultan cuando les interesa. Es decir, piden a los demás una cosa que no hacen cuando depende de ustedes. Y esto ya es, desde luego, marca de la casa. Por ejemplo, en el SAF municipal, que después también hablaremos de él. De los 16 millones de euros que cuesta al año, 8 los pone la Xunta de Galicia. Y ustedes no informan de esto en ningún sitio, con el logotipo de la Xunta. Más bien, todo lo contrario. Dicen que la Xunta financia poco, cuando el que realmente no está cumpliendo con su obligación legal, y repito, obligación legal, es el Gobierno de Pedro Sánchez. Pero claro, esto no lo dicen y solo atacan a la Xunta. Mire usted, para este servicio la Xunta dedica un presupuesto anual de 140 millones de euros, de los cuales 91 son fondos propios, el 65%, y 49 son fondos del Estado, únicamente el 35%. Y para cumplir con la legalidad, repito otra vez, con la legalidad y que ambos pusieran el 50%, el Gobierno central tendría que poner cada año 42 millones más. Y no lo hace. Pero esto a ustedes no les importa y siguen atacando a la Xunta. Como siempre, beligerantes con la Xunta y dóciles con Pedro Sánchez. Por tanto, yo creo que podrían poner un anuncio en la prensa, que tanto les gusta, diciendo que el SAF en Vigo lo financia el Concello, lo financia la Xunta de Galicia y lo infrafinancia el Gobierno de Pedro Sánchez. Así también cumplimos de paso con esta moción. Imagino que a usted, señor Font, le parecerá justo y una buena idea esta cuestión. Otro ejemplo también son las escuelas infantiles municipales, unas escuelas que también financia la Xunta de Galicia, con casi medio millón de euros cada año. Y no veo que ustedes informen de esto, ni cuando dan datos sobre ellas, ni en la página web del Ayuntamiento, ni tampoco en los folletos informativos que tienen. Aquí está el logotipo de la Concejalía de Educación y del Concello, hasta en 4 ocasiones se puede ver el logotipo, y ninguna vez el logotipo de la Xunta, que también financia este servicio. Y no hablemos ya de las obras y humanizaciones que hacen ustedes y que cofinancia la Diputación de Pontevedra. Una Diputación que está haciendo inversiones récord en Vigo, en esta ciudad, pero que ustedes dicen que la está esquilmando. Y hace 2 años, con mucha menos inversión de la que hay ahora, decían que el apoyo era infinito. Esto, desde luego, no lo entienden ni ustedes, seguro. Esto es puro sectarismo político. Por ejemplo, la avenida Clara Campoamor, donde la Diputación financia más del 85% del importe total de esta obra. De los 1,23 millones, 1,13 los pone la Diputación. Pero el alcalde no informa de esto y dice que la paga él. Hay que tener cara para decir esta mentira, señor Font. Esto sí que es una auténtica deslealtad política. O también las obras de la grada de gol de Balaídos. El alcalde no hace más que decir, que hablar de ellas, diciendo que las hace el Ayuntamiento. Pero lo que no menciona es que también las cofinancia la Diputación con 13 millones de euros, el 50% del total. Y en las decenas de vallas que hay en la obra, solo consta el logotipo del Concello. En ninguna sola valla consta el logotipo de la Diputación de Pontevedra. Por cierto, aquí pudimos ver al alcalde también visitando el desmontaje de los asientos de esta grada, sin invitar a quien paga el 50% de la obra. Hablan después ustedes de deslealtad política. Hay que tener cara, repito. O también el Parque Nelson Mandela de Navia, donde la Diputación pone 412.000 euros, el 80% del total de la obra. Esto tampoco lo dicen ustedes. O en la reparación del muro de contención y el talud en el campo de fútbol de Sardo Mamoledo, 650.000 euros que aporta la Diputación, el 80% del total, y tampoco lo ponen ustedes. O los 2,5 millones de euros para el macroparque infantil de juegos en Finca Matías, el 80%. Esto también se lo callan. O los 225.000 euros, el 80% del total de la obra de cambio de la cubierta en Pista Vermella. Tampoco dicen nada. O los 4,2 millones de euros que aporta en las rampas mecánicas de Pintor Colmeiro, mejora de la accesibilidad en Juan Ramón Jiménez. Esto también se lo ocultan. Y como esto, muchas obras. Por tanto, presentamos una enmienda a esta moción para que la obligación de informar de quién financia cada actuación que se hace en Vigo no sea solo para la Xunta, que sea para la Xunta, también Diputación, Concello de Vigo y Gobierno central. ¿Están en contra de esto? Demuestren aquí, por favor, su coherencia. Gracias. Para rematar o debate, ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta. Ha sido muy oportuna la reflexión de la presidencia sobre la actitud del portavoz del BNG. Ya alerté en el primer pleno que a la vista de la deriva que llevaba iba a ser un mandato
de solo insultos y descalificaciones. Pero mire, nosotros no nos ponemos estupendos. Nosotros nos ponemos en defensa de la ciudad de Vigo y es bueno que ustedes voten a favor de esta moción que nosotros presentamos. Pero claro, oírle a usted hablar de egos, la verdad es que resulta absolutamente patético. Porque si alguien tiene ego en este pleno, es usted, aparte de ser el maestro de la descalificación. Por lo tanto, claro, y oírle hablar también de lo que necesitan los vigueses es impresionante. Usted que obtiene el 11% de los votos frente al 60% que obtenemos nosotros, venir aquí a dar lecciones, pues ciertamente debería de hacérselo ver. Pero mire, nosotros vamos a nuestro aire. Nosotros defendemos la ciudad, sí. Defendemos la ciudad, efectivamente. Y cuando llegan las elecciones, les recuerdo 3 mayorías absolutas. Últimamente, el 70% de los concejales que nos sentamos aquí son de la lista que encabeza Abel Caballero, del que a propósito de la reflexión que hacía la presidenta, debería usted de tener un respeto institucional, porque solo a usted le descalifica los chistes y las gracietas que quiere hacer, que luego contrastan cuando abrimos las urnas en elecciones municipales con el voto. Mire, señora Beijón, hablar de aportación del SAP, de la Xunta de Galicia, del SAP a los concellos, de verdad que podía haber buscado otro ejemplo, porque luego, yo no sé quién intervendrá de ustedes, pero luego les va a dar un repaso mi compañera, la señora Aguiar, que van a quedar temblando. Por lo tanto, a lo que tienen que contestar realmente es a lo que se invierte en esta ciudad, porque ustedes cuando empiezan a sumar millones, yo recuerdo que una vez, luego lo abandonaron, sumaron millones incluyendo los salarios de los funcionarios de la Xunta, lo cual es absolutamente patético. Pero bueno, para hablar de la Diputación, señora Beijón, lo primero que hay que reconocer es quién, después de 40 años, instauró la participación de este concello en los fondos para el ayuntamiento. Miren, estos carteles, Plaza de la Conserva, este es el cartel en el que figura un pequeño logo de la Administración Central. Y mire, al lado, mire qué cartelón de la Xunta de Galicia. ¿A usted le parece bien esto? Pues si no le parece bien, vote lo que proponemos. Gracias. Gracias, señor Fon. Señor Fon, hai unha emenda presentada polo Partido Popular, entendo que non a admite. Polo tanto, sometemos a moción nos seus sustos términos, nos términos nos que foi presentada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 18 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Pasamos agora ao punto 6 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia o incremento do financiamento do SAF. Ten a palabra... Perdón. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Bueno, señora Beijón, menos mal que está usted xa con moreno de verán, porque senón os colores deberían de subirlle a cara para falar aquí do financiamento do SAF. Hai que tener cara dura pero das duras. Mire, a Lei de Dependencia aprobada no ano 2006 por un goberno socialista presidido por Zapatero supuxo un avance sen precedentes nos dereitos das persoas maiores e das persoas con discapacidade. Supuxo unha vez máis que os socialistas aprobábamos outro piar fundamental do Estado do Benestar, como fixemos coa sanidade, como fixemos coa educación e como fixemos coa igualdade. Pero que a Lei 39/2006, señora Beijón, se lera un pouquiño, que non lle viría mal ler, no seu artigo 11 establece que lle corresponde a cada comunidade autónoma xestionar no seu ámbito territorial os servizos e recursos necesarios para a valoración da dependencia e para a atención aos dependentes. E di algo máis esa lei, que recomendo que lle dea un repasín,
pouquiño. Di que o financiamento do sistema de dependencia recaerá sobre as comunidades autónomas e o Goberno central. Sí, pero non nos concellos. E vostede mesmo ven aquí, sin ruborizarse sequera, sen despeinarse, a decir que o Concello de Vigo paga o 50% do SAF. Pois non teríamos por que pagar absolutamente nada, porque o sistema de dependencia se financia entre as comunidades autónomas e o Goberno central. Dentro da carteira de servicios da dependencia que se creaba daquela, un dos servizos máis importantes e que ten máis demanda no día de hoxe é o servizo de axuda no fogar. A Xunta de Galicia, como digo, a administración competente, tal e como dictamina o propio Estatuto de Autonomía e concretamente a propia Lei de Dependencia, no relativo a atención ás persoas dependentes, encomendoulle a xestión deste servicio aos concellos mediante unha lei autonómica, pero fixo sen dotar os concellos do financiamento necesario, tal e como dicta a normativa en vigor, que di que non se poderá delegar unha competencia nun concello, noutra administración, sen os fondos e o financiamento axeitado. Concretamente, o Concello de Vigo ten incrementado ano a ano durante estes 13 anos de que entrou en vigor a Lei de Servicios Sociais o importe nos orzamentos municipais sen ningunha clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia, asumindo en solitarios todos e cada un dos incrementos sucesivos que se produciu neste contrato por mor do incremento do salario mínimo interprofesional ou ser un contrato intensivo en man de obra. De feito, pasamos no ano 2012 de 13,31 € a un incremento no prezo hora de 16,69 e nesta nova licitación que está actualmente en marcha o precio estimado do contrato estará en 24,70 € hora, dos que a Xunta de Galicia, coas achegas do Goberno de España, insisto, solamente financia a metade, 12 € hora, frente aos 24,70 que previsiblemente costará este contrato a partir da súa adxudicación. Todo isto nun contexto. Quero lembrar, e por iso que non se poña vostede colorado, que me dá vergonza a mí, incluso a min, todo isto nun contexto no que o Goberno de España, presidido por Pedro Sánchez, cando chegou ao Goberno, o primeiro que fixo foi poñer en marcha un plan de choque á dependencia para reverter os salvaxes recortes ao sistema que fixo un tal M. Rajoy, que recortou no sistema de dependencia 2.865 millóns de euros, nada máis e nada menos. Reverteu a parte de financiamento en un recorte salvaxe sen precedentes, deixando na UCI o sistema da dependencia daquela, expulsando, ademais, do sistema da seguridade social, lembremos, as persoas cuidadoras que daquela cotizaban na seguridade social e que ora volven a cotizar na seguridade social cun goberno socialista. Todo isto, a pesares desta inxección extraordinaria de fondos por parte do goberno de Pedro Sánchez, sabe que fixeron vostedes coa inxección extraordinaria de fondos do goberno de Pedro Sánchez? Facer caixa, recortar a achega da Xunta de Galicia en 6 millóns de euros coa inxección extraordinaria e vostede ven aquí a defender e a lavarlle a cara á Xunta de Galicia nesta nefasta xestión. É dicir, cunha inxección sen precedentes no sistema da dependencia, vostedes o único que fixeron foi rebaixar o investimento en dependencia e as achegas da Xunta de Galicia ao sistema. Porque, segundo o informe do Ministerio, que está colgado na páxina web, pode usted consultalo, Galicia é das 3 comunidades autónomas, por certo, todas presididas polo Partido Popular, iso tamén hai que dicilo, é das 3 comunidades autónomas que rebaixou a súa achega ao sistema da dependencia despois deste plan extraordinario de choque. Polo tanto, sí, señor Abeijón, eu veño aquí a defender os intereses das persoas dependentes, das persoas maiores, e veño a reclamar que a Xunta de Galicia aporte a achega que lle corresponde ao sistema. Gracias. Señora Voceira. Ten agora a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bo día, grazas, presidenta. O Servizo de Axuda no Fogar é hoxe unha prestación social imprescindible para moitas persoas maiores e dependentes en todo o territorio galego. É un servizo esencial porque permite a moitas persoas continuar vivindo nos seus propios fogares, mesmo cando non contan cunha rede de apoio familiar ou precisamente para aliviar esa axuda que habitualmente recae nas mulleres da familia. Este servizo está xestionado polos concellos, pero como vimos reclamando desde o BNG con insistencia, unha cousa é asumir a xestión e outra estrangular a administración municipal por falla de financiamento para prestar o servizo.
En este sentido, temos que lamentar a falla dun verdadeiro compromiso polas dúas administracións competentes, Xunta e Goberno Central. Segundo un estudo da FEGAM, o prezo do servizo oscila entre os 19 e os 25 euros hora. E os concellos galegos están a sostelo con 200 millóns de euros, mentre que as achegas de Xunta e Estado chegan aos 112 millóns nada máis. E fronte a isto, a Xunta ten conxelada a súa achega desde hai unha década en apenas 12 euros hora para este servizo. A Xunta do PP tense negado reiteradamente a atender este reclamo dos concellos galegos para mellorar o financiamento do servizo de axuda no fogar, tal e como lle ten reclamado o BNG no Parlamento de Galiza, e mesmo o PP votou en contra de elevar a achega da Xunta até como mínimo os 20 euros por hora. No caso do Executivo Estatal, compre lembrar que o PSOE se comprometeu, co BNG no acordo de investidura, a garantir o cumprimento da Lei de Dependencia e a chegar como mínimo o 50% do financiamento, pero este compromiso aínda non foi cumprido e desde o BNG imos continuar exixindo que se cumpra con toda firmeza. O curioso é que agora parece que o PP de Vigo concorda con este reclamo, porque trae aquí, nos termos da súa emenda, esa solicitude que o BNG vimos demandando de xeito reiterado, a necesidade de que o Goberno do Estado cumpra co cofinanciamento do 50%, pero tamén inclúe outra das nosas reivindicacións recorrentes, que é o pago da débeda acumulada nesta materia desde a entrada en vigor da Lei de Dependencia de 2006. Unha débeda co país e coas persoas máis vulnerables que efectivamente ascende, como di a emenda do PP, a 2.500 millóns de euros. Claro que o Partido Popular esquece neste punto que esta débeda se foi acumulando en grande parte grazas ao silencio que o PP mantivo en Galiza, mentres o goberno de Rajoy recortaba ata a saciedade e non chegou nin a chegar nin siquiera o 27% do pago pola Lei de Dependencia. Unha demostración do oportunismo e do cinismo desta emenda. Está claro que sen financiación suficiente de Xunta e de Estado, quen sae perdendo son os concellos, é dicir, a cidadanía, porque os concellos teñen que achegar cartos que nin Xunta nin Estado achegan e estes os detraen doutros servizos. Pero, sobre todo, quen sae perdendo son as persoas que reciben o servizo e, máis aínda, aquelas que están en lista de agarda, que aínda non poden recibir o servizo. E tamén as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, porque non poden ver melloradas as súas moi precarias condicións laborais, marcadas por salarios baixos, excesos de xornada non retribuídos e grande intensidade no traballo con ritmos e cargas difíciles de asumir e que limitan a calidade asistencial. Reclamamos, pois, desde o BNG unha financiación suficiente para que se presten servizos de calidade cunhas condicións laborais dignas, que teñan en conta todo o traballo que realizan as traballadoras e non só as horas de estancia real nos fogares das persoas usuarias. Teñen que contabilizarlles tamén os tempos de desprazamentos que realizan na xornada laboral, que son ás veces varios desprazamentos, que son moitos, o tempo de xuntanzas de traballo, de elaboración de informes, en fin, todo o tempo de traballo que vai máis alá das horas de prestación efectiva de servizo. Non podemos permitir que un financiamento insuficiente que conduce a licitacións que non cobren os custos reais siga a minguar nin a calidade, nin a cantidade do servizo de axuda no fogar. Non pode, non debería quedar ninguén fora, non debería haber lista de agarda nin neste, nin en ningún outro servizo social. Moi ao contrario, o reto que temos realmente é aumentar a carteira de servizos, aumentar o número de persoas beneficiarias e converter o servizo de axuda no fogar en moito máis que un pequeno e limitado alivio. Ten que ser un sólido alicerce dun verdadeiro sistema público de coidados. Desde o BNG reclamamos servizos públicos de dependencia de calidade cunha rede pública sostida e ben financiada que permita que as persoas maiores, que as persoas dependentes poidan continuar vivindo na súa casa ben coidadas. E por todo iso, por suposto, imos votar a prol desta moción. Moitas grazas. Gracias, señora concelleira. Ten agora a palabra o Grupo Popular. Gracias de nuevo. Señor Font, ya ve que temblando con su moción desde luego nada. Y señor Aguiar, esta moción parte de una premisa que es totalmente falsa. El SAF no es competencia de la Xunta de Galicia. Lo saben ustedes, es competencia local. Y lo es porque su partido, el PSOE, así lo quiso. En el año 2008, cuando cogobernaban la Xunta de Galicia con el BNG, aprobaron ustedes una ley que dijo que este servicio era competencia de los concellos. Y en ese momento dijeron ustedes algo, o se quejaron,
porque ya gobernaban aquí en Vigo. Y no lo hicieron. ¿Y por qué no lo hicieron? Porque quien firmó esa ley que dio la competencia a los concellos fue Emilio Pérez Touriño. Léase usted la ley, artículo 11. Corresponde a los concellos la gestión del SAF. Lo pone bien claro. Perdón, ¿puedo...? Perdón. Está no uso da palabra o voceiro do Grupo Popular. Ya contestarán cando lles corresponda, agora non. Y lo hizo, como siempre, sin una memoria económica realista, porque en esto ustedes, los socialistas, son auténticos expertos en crear derechos que después no se pueden aplicar por falta de presupuesto. Lo hicieron y lo siguen haciendo. Y por eso tienen ustedes, aquí en Vigo, a más de 2.000 vigueses en lista de espera del SAF sin atender. Lo hicieron en el año 2006 con la Ley de Dependencia y lo repitieron hace menos de un año con la Ley ELA, una ley aprobada únicamente para que Pedro Sánchez, el número 1, se pudiera sacar la foto con los enfermos, pero que ahora esos mismos enfermos no tienen acceso a los recursos de la ley, por falta de presupuesto. Señor Font, se ponga como se ponga, es así. Y no lo tienen porque no hay presupuesto, una auténtica sinvergüencería política. Y dicen que repiten que la Xunta no financia el SAF como debería de hacerlo. Mire usted, señor Aguiar, la Xunta está financiando, como dije antes, el 50% del coste total de este servicio. Los usuarios copagan cerca de un 20%. Perdón, me están interrumpiendo, señora presidenta. Me gustaría poder hablar sin interrupciones. Ten vostede razón, por favor. Manteñamos a calma e interveñamos cuando nos corresponde. Decía que la Xunta de Galicia financia el 50% del coste total que tiene este servicio en el concello. Los usuarios copagan cerca del 20%, por lo que el concello está asumiendo sobre un 30% del coste. Es que no dicen ustedes la verdad, ni una sola verdad en todo el año. Y la Xunta ha incrementado su aportación en el SAF. En esto también mienten ustedes. Además, ya hay un compromiso firme con la FEGAMP para volver a incrementar una vez más la aportación que hace la Xunta de Galicia para este servicio. Y, por cierto, ustedes en otros asuntos demandan total transparencia, pero en este caso hacen todo lo contrario. Hace más de un mes que pedí yo mismo, como concejal, información sobre la financiación del SAF en este concello y también de la lista de espera, y aún a día de hoy, cuando ya pasó el plazo de resolver, sigo esperando por esta información. Como dije antes, pueden ustedes dar ejemplo también en esto, en la falta de transparencia que tienen todo el año. Espero que en todas las cartas, comunicaciones y publicaciones y anuncios de empresa que hacen del SAF, indiquen ustedes que la Xunta de Galicia financia el 50% del servicio. Lo que piden ustedes a los demás, aplíquense también el cuento cuando depende de ustedes. Y también pueden indicar en ese mismo documento que el que no pone lo que tiene que poner es Pedro Sánchez, el número 1, un gobierno que no está cumpliendo con su obligación legal. Esto hay que repetirlo 20.000 veces si hace falta. Obligación legal, ilegal impuesta por una ley que aprobaron ustedes, los socialistas. 200 millones de euros que dejan de ingresar cada año a Galicia. Casi nada. 200 millones de euros. Y esto es una cuestión de simple lógica. Cuando hay una deuda, ¿a quién se le reclama? A quien tiene esa deuda, no a quien paga lo que tiene que pagar y asume la deuda de los demás. Es una cuestión de pura lógica. Por tanto, pero ante esto, ustedes no dicen nada. Se callan y lo aceptan además. Y lo aceptan porque cuando hay que escoger entre Sánchez y Vigo, ustedes siempre escogen a Pedro Sánchez. Es más, antes exigen que la Xunta que ponga más dinero. Es decir, que quieren que paguemos los vigueses con nuestros impuestos lo que deja de pagar Pedro Sánchez, pese a estar obligado legalmente a ello. De ahí nuestra enmienda. A quien hay que exigirle más financiación para el SAF es al Gobierno central. Por cierto, también en esto coinciden ustedes con el BNG. Nacionalismo más que curioso que permite y que exige que paguemos los gallegos lo que tiene que pagar Pedro Sánchez y el Estado. Y no paga. De verdad que esto no se entiende. Es más, ustedes aceptan que Pedro Sánchez les mienta. Llevan 2 acuerdos de investidura donde se comprometió a financiar el 50% del gasto en dependencia a cambio de su voto. Y no lo ha cumplido. Es más, no lo ha cumplido y lo ha rebajado. Ha pasado de financiar el 40% en el 23 a financiar menos del 35% en el año 2024. Y ustedes están contentos y lo aceptan. Si el Gobierno central recorta en dependencia, ustedes quieren que seamos los gallegos los que pagamos la diferencia. Esto no se entiende. Y repito, curioso nacionalismo el que tienen ustedes. Por tanto, señor Aguiar, no podemos apoyar esta moción si no aceptan nuestra enmienda. Y no lo vamos a hacer por responsabilidad, porque a quien hay que exigirle más inversión en dependencia es al Gobierno central, es a Pedro Sánchez. Pero esto ustedes no se atreven a hacerlo, porque su sumisión a él es tal que prefieren que los gallegos y, por tanto, los vigueses paguemos lo que él deja de pagar. Finalizou o seu tempo. Se lle den un pouco máis porque lle tiven que cortar 2 minutos. Ten a palabra para pechar o debate a voceira do Grupo Socialista.
Señora Beijón, que mágoa que o seu paso pola facultade lle cundira tan pouquiño, porque non ser quen de distinguir quen é titular dunha competencia, de quen xestiona un servizo, que é elemental en dereito, elementar, distinguir entre xestionar un servicio e ter unha competencia. Mire, con respecto á lista da Garda que ten o Concello de Vigo, que sí que a ten, sabe por que a ten? Sabe por que a ten? Porque a administración competente na materia, que é a que se encarga de asignarlle as horas aos concellos, que non é outra que a Xunta de Galicia, leva dende o ano 2020 sen lle asignar horas ao Concello de Vigo e temos as horas agotadas, cousa que a Consellería sabe e responde por escrito que non nos van a dar máis horas. Mentras non haxa máis horas, non se poden dar altas porque non temos horas, porque a Xunta de Galicia leva dende o ano 2020 sen asignar horas a este Concello. Por certo, preocúpese de saber, xa que está tan interesado, cantas horas ten o Concello de Ferrol en proporción coa poboación potencialmente dependente e cantas ten o Concello de Vigo. Porque a administración competente, que non é outra, repito, que a Xunta de Galicia é a que leva dende o ano 2020 sen lle asignar horas a este Concello. Faga usted o favor de defender os intereses dos vigueses e reclame a Xunta de Galicia que lle dea máis horas ao Concello de Vigo. Porque, mira, cando eu cheguei a esta Concellería no ano 2019, o Servicio de Axuda ao Fogar tiña 900 usuarios. Hoxe ten 1.600. Ejecutamos todas as horas que temos dispoñibles e non temos horas en este momento para dar de altas. Por lo tanto, cada vez que un dependente desta cidade entra na lista da Garda, por certo, lista da Garda que confeccionan vostedes desde a Xunta de Galicia, porque o SIGAT é un sistema que gestiona a Xunta de Galicia, que é a administración competente. Mire, voulle dicir algo máis. A Valedero do Pobo, que sí que lle cundiu un poquinho máis a Facultade de Dereito que a vostede, lle contestou a Consellería hai uns días en relación con unha persoa dependente que está en lista da Garda. Sabe o que lle contestou? Lle contestou: la prestación del servicio corresponde al ente local, su gestión, pero es la Consellería quien aprueba las horas de servicio que permiten aumentar la disponibilidad para las personas en espera sin perjuicio de las gestiones municipales para que el servicio tenga efectividad y pueda prestarse. Se la voy a mandar y a ver si así aprende algo, ¿no? Pero mire, le voy a decir algo más. Lo que verdaderamente subyace en lo que ustedes hacen es esto. ¿Le suena de algo este señor? Sí, M. Rajoy se llamaba, que ya dijo lo que pretendía hacer mientras gobernó. La dependencia no es viable. Claro, esquenceuse de engadir a gas para o meu pai, porque para o seu pai sí que era viable. Mire, Rajoy recortou 2.865 millóns de euros na dependencia, porque isto é o que subyace cando gobernan vostedes e donde gobernan vostedes. Pero mire, o que lle dixen antes, Galicia, entre as comunidades que fixeron caixa co aumento do presuposto para a dependencia por parte do Goberno de España. Pero dígolle máis, Galicia rexistra unha demora de media de 393 días para valorar a un dependente, a administración competente na materia. Pero dígolle máis, os concellos pagan a mitad do servizo de dependencia, a mitad. Señora concelleira, gracias. Hai unha emenda do Grupo Popular que entendo que non admite. Non, presidenta, nós non vamos a axudar a blanquear a xestión da Xunta. Gracias. Pois sometemos a punto 6 da orde do día a moción nos seus xustos termos. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada. 21 votos a favor e 5 en contra. Pasamos agora a parte de control no punto 7 da orde do día, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre as bonificacións ao transporte urbano. Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Bo día a todas e todos novamente. Ben, o vindeiro 1 de xullo entrará en vigor o novo decreto de bonificacións ao transporte público, entre outros, o billete do bus urbano, un novo paquete de axudas que se estenderá ata o 31 de decembro e que trae algunhas modificacións ao actualmente en vigor. A primeira é a gratuidade total dos billetes para a poboación infantil ata os 14 anos, unha medida positiva que vai no bo camiño, aínda que queda moi lonxe da gratuidade establecida pola Xunta de Galicia, neste caso no transporte interurbano que é da súa competencia. Aí os que viaxan gratis son os menores de 21 anos. Así que o que acaba de decidir o Goberno de España a tempo limitado está ben,
pero podería estar mellor. Por certo, unha medida que agora aplaude o señor Caballero, pero que reseitou no pasado, como acredita o seu veto á moción presentada por este grupo municipal en 2016, onde se instaba a gratuidade do Vitrasa aos menores de idade e que, lamentablemente, non saiu adiante polo voto en contra do Partido Socialista. A maiores, neste novo decreto, ata finais de ano, está tamén o mantemento da bonificación do 50% da tarifa estudante e universitario da PAS Vigo entre os 15 e os 30 anos para conxelar ambas dúas. E ata aquí as boas novas, porque para o resto dos usuarios da PAS Vigo, que son a inmensa maioría dos vigueses, o que hai a partir do 1 de xullo é unha importante subida do billete logo do recorte das axudas estatais. Saben cantos son os billetes que van a subir de prezo a partir do 1 de xullo? 6.628.353. E non o digo eu, son as súas previsións, as deste Concello. Velaí o auténtico titular desta medida. E canto lle vai a subir eses billetes á inmensa maioría dos vigueses? Pois miren, no caso da tarifa PAS Vigo normal, esta vai se encarecer 11 céntimos pasando dos 56 actuais aos 67, o que representa unha suba nin máis nin menos que do 19%. Pero máis grave aínda o incremento que vai a experimentar a tarifa da PAS Vigo Social, aquela da que gozan os que menos teñen pola súa vulnerabilidade económica. No seu caso, se incrementará en 9 céntimos pasando dos 46 actuais aos 55, o que representa igualmente un incremento do 19%. Subas absolutamente exponenciais, só semellantes o que vai a experimentar a taxa do lixo, grazas ao señor Pedro Sánchez, e que está moi, pero que moi por riba do incremento do IPC. E todo isto nun contexto onde a principios de ano este goberno de Abel Caballero aprobou unha suba do 4% en todas as tarifas de Vitrasa, o que perpetúa o autobús urbano de Vigo como máis caro de toda Galicia e un dos máis de España, a pesares de todos os descontos. Xa que logo cada vez temos un billete máis caro, pero iso sí, un servizo cada vez peor, máis recortado en rutas e frecuencias, o que se traduce en cada vez menos viaxeiros pola súa ineficacia, é dicir, xusto contrario do que debería ser o transporte público dunha cidade, cada vez máis accesible, cada vez máis útil. E por iso, que diante deste novo escenario que se nos ven en riba, o Grupo Municipal do Partido Popular de Vigo propoñemos esta moción na que instamos o Concello a asumir con recursos propios ese incremento previsto das tarifas da PAS Vigo normal e da PAS Vigo social de aquí a fin de ano, para manter a conxelación dos prezos de Vitrasa a todos os usuarios do transporte urbano da nosa cidade sen distincións, de xeito que se evite un novo sablazo ao peto dos vigueses. Unha proposta que efectivamente ten un custe para as arcas municipais, en concreto de 600.000 euros adicionais a maiores para facer fronte a este recorte do goberno de Pedro Sánchez. A cuestión é que vai facer aquí o goberno municipal de Abel Caballero. Vaise por do lado dos vigueses empregando os seus impostos para axudarlles en algo tan básico como é a mobilidade na cidade ou pola contra vai dar novamente as costas. Mais aínda, como queira que a partir do próximo ano non está garantida unha nova prórroga deste decreto de axudas, propoñemos a maiores consolidar dende entón e para sempre esa gratuidade aos menores de 14 anos, ampliar a mesma gratuidade a PAS Vigo Social e manter igualmente para sempre, como mínimo, esa bonificación do 50% da PAS Vigo estudiante universitaria entre os 18 e os 30 anos. Esas medidas teñen un custo anual, repito, segundo os seus propios cálculos, de 1,2 millóns de euros. Este Concello ten cartos de abondo para facelo posible. Para iso están ou deberían estar os remanentes, para axudar os vigueses que para iso pagan impostos e este goberno non fai máis que subirlos. E, por suposto, hai que seguir afondando no abaratamento do resto das tarifas mediante bonos multiviases e, sobre todo, coa incorporación de Vigo ao transporte metropolitano, o que agardemos aconteza coa nova concesionaria. Mais nada, moitas grazas. Grazas. Grupo Municipal do Benega. Grazas, presidente. Bueno, sorprende ver o Partido Popular falar de servizos públicos e, nomeadamente, de transporte público. Xalá o Partido Popular, con competencias tamén nesta materia no transporte interurbano, nomeadamente por estrada, tivese tanto afán, tanto compromiso, tanta vontade como a que di querer expresar con esta moción, no? Na mellora dun servizo, no caso do transporte
interurbano por estrada, donde os únicos beneficiados sempre son as súas empresas amigas do sector, con prácticas, dende logo, que non redundan nun mellor servizo público. A posición do Bloque Nacionalista Galego en relación ás tarifas do servizo de bus urbano, que é un servizo esencial, estratégico, vital para moitos millares de viguesas e de vigueses que usamos de cote cada día o servizo de bus urbano desta cidade, é clara e coñecida. A nosa posición é firme, exixindo no mínimo a conxelación, o mantemento das actuais tarifas bonificadas, en todo caso, alargando esas medidas de bonificación a instalar, como vimos moitos anos a demandar, a gratuidade para as persoas menores de 15 anos, mas tamén para estender esa gratuidade ás persoas desempregadas ou perceptoras de rendas de subsistencia, como son o ingreso mínimo vital ou a risga. É indecente que nesta cidade persoas que perciben este tipo de axudas teñan que facer fronte ao coste do autobús. Tamén levamos moito tempo a exixirlles a equiparación da tarifa estudante coa tarifa universitaria. É un sinsentido que se siga a penalizar o estudantado non universitario cun prezo de billete máis caro. Só dependía de algo que este goberno non ten, que é unha mínima capacidade de xestión e un mínimo de vontade política. No entanto, o Bloque Nacionalista Galego non imos apoiar esta moción do Partido Popular por dúas cuestións fundamentais. En primeiro lugar, porque esta moción renuncia a algo que, na nosa opinión, é clave, que é exixirlle ao goberno español que manteña o financiamento das bonificacións ao transporte. Non vamos a aceptar que o mesmo goberno español, que vende a aumentar en 10.000 millóns de euros o financiamento para o gasto militar, encareza o custe de utilizar o transporte público. A posición do BNG é ben clara. Queremos máis bus e máis trens, máis baratos e menos tanques e fusís. Esa ten que ser a prioridade do punto de vista do financiamento público. E, en segundo lugar, porque a moción do Partido Popular parte tamén dunha segunda premisa que o BNG non imos aceptar, que é asumir que a partir do 1 de xaneiro de 2026, que é cando se estima, veremos, que finalice a prórroga tácita coa que se vende extender a prestación do servizo de bus urbano a Vitrasa, mentras non se formaliza a nova adxudicación, digo que a moción do Partido Popular parte de asumir que os prezos do servizo de bus urbano a partir do 1 de xaneiro van seguir a estar marcados, definidos, por ese sistema tarifario do nefasto prego concesional do ano 1994 que aprobou un goberno socialista co voto de calidade dun alcalde socialista. Dende logo, a cidade merece un moito mellor servizo de transporte urbano. Merece tamén conexións interurbanas, merece tamén incorporar a cidade no transporte metropolitano, nun verdadeiro sistema de transporte metropolitano e non neste pastiche que deu en configurar a Xunta do Partido Popular. Mais sorprende que este afán do Partido Popular nesta moción en relación ás tarifas do servizo de bus urbano de Vigo non vai acompañado dun esforzo parello dende a Xunta de Galiza por facilitar que resolvamos dunha vez por todas a anomalía, permítame a expresión, si que hoxe se pode utilizar que andan con pel fina, a anomalía de que a maior cidade deste país, a que lidera e encabeza a súa realidade metropolitana, fique excluído do sistema de transporte metropolitano, facendo imposible que as viguesas e os vigueses se poidan beneficiar plenamente, mas tamén penalizando a aquelas persoas que, vindo de outros concellos, acceden á cidade por medios de transporte público e non utilizando o seu vehículo particular. Nese sentido, creemos que esta é unha moción, se cadra a rebufo da iniciativa política do BNG no pleno do mes pasado, donde o que sí que nos puxemos foron alternativas concretas, mas tamén estructurais para garantir que as viguesas e os vigueses poidan ter o servizo de bus urbano á altura dunha cidade de 300.000 habitantes, á altura do século XXI, que vertebre o conxunto da cidade atendendo o conxunto dos barrios e parroquias e que, dende logo, poña fin ao nefasto modelo que supuxo Vitrasa e que, desde logo, a súa xestión municipal o único que fixo foi agravar nos últimos anos. Por a palabra ao Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Mire, no tema do transporte urbano só teñen unha tristeza, os metos dous no mesmo lote, os dous grupos, que se acabou a folga porque se firmou o convenio colectivo. Ese é o problema.
porque o Grupo Popular sigue na mesma liña de sempre, na mesmita. Sigan utilizando as mocións de pleno para amosar a súa postura, seguindo as instruccións de Santiago en contra de Vigo. Mire, o Concello de Vigo no transporte urbano paga o 80% da bonificación das viaxes que fai cada persoa. Recorden que cando se debatía o tema do transporte le dan dinero a arbitrar e se lles explicaba moi clariño. Cada vez que unha persoa viaxa está bonificada polo Concello de Vigo. Antes era na súa totalidade polo Concello de Vigo esa bonificación e agora o Goberno de España aporta un 20% desa bonificación. Eso é a realidade. Máis de 17 millóns de euros en bonificacións que leva anos, moitos anos, 18 anos leva gobernando Abel Caballero, que leva anos aportando este Concello ás viaxes da xente. E con 45.000 pensionistas que viaxan gratis, gratuito, totalmente gratis. Máis de 45.000 persoas. Estamos encantados de que, ademais, o Goberno do Estado de Pedro Sánchez aporte ese 20%. E o agradecemos. Pero miren, isto é moi sencillo, señores do Grupo Popular. Si queren ese 10% diferente de a maiores, por que non piden á Xunta que o aporten eles? O Goberno de Estado aporta. O Concello de Vigo leva moitos anos aportando e bonificando. E a Xunta? A Xunta que aporta nas axudas ao transporte en Vigo? Cero. E que queren? Interurbano? Interurbano non é da cidade. E o metropolitano que queren? Que a xente de Vigo lle pague os billetes a xente de fora de Vigo, da Bisbarra, cada vez que suban o autobús en Vigo. É o que están dicindo. Tamén me extraña que o BNG asuma esa proposta de que sean os vigueses e as viguesas os que paguen os viaxes da xente de fora de Vigo. Isto é moi sinxelo. Oiga, aporta o Goberno de España, aporta o Concello de Vigo e o autobús, por sorte, o sistema está funcionando, se vai quitar un novo prego, se vai a poñer en marcha un transporte máis dinámico, máis áxil, con máis frecuencias, con máis liñas, máis barato para toda a xente polas bonificacións que aporta o Concello e con un incremento paulatino dende a pandemia que van incrementándose o número de viaxeiros. Quere decir, cando se van incrementando, que vai funcionando. Funciona ben. Pero eu lles plantexo unha cousa moi sencilla. Oiga, que pague a Xunta ese 10% de diferencia. Solo ten que aportar eso. A Xunta paga no transporte metropolitano, paga en diferentes sitios. Por que non paga no Concello de Vigo unha axuda á xente? Por que non asume esa bonificación? Cal é o problema? De aportar cartos a Vigo? Ese é o gran problema que hai. No, nós lle plantexamos unha emenda in voce, que estaríamos encantados de aplaudir que a Xunta asumira o 10% de diferencia. A nosa emenda se basa en que a Xunta pague ese 10% de bonificación a todas as viaxes que realicen as persoas en Vigo, no transporte urbano. É moi sinxelo. Trasladen eso aos seus xefes de Santiago. Trasladen eso, que o pague a Xunta. E vayan por unha vez, defendan a xente de Vigo. Defendan os vigueses e viguesas que os elixiron. Gracias. Ten a palabra o Grupo Popular para pechar o debate. Grazas de novo, presidenta. Precisamente porque defendemos os vigueses traemos aquí hoxe esta moción.
señor Pardo, porque o que vai acontecer a partir dun do suyo é unha subida do 20% do billete a 6.600.000 vigueses, a 6.600.000 viaxes de vigueses. E vostede pide que a Xunta aporte o 10%. A Xunta aporta no transporte interurbano que é da súa competencia. Este o transporte público urbano é competencia do Concello. E o sinxelo, o fácil e o barato é que este Concello aporte 600.000 euros. Somentes 2.000 euros, disos 600.000 servirían para facer gratuito o billete da Paz Vigo social os que menos teñen. Por empezar co partido, co Bloque Nacionalista Galego, din que non a van apoiar, eu entendo llanamente porque a presentamos nós. E logo di que vamos a rebufo porque hai un mes vostedes presentaron unha moción de Vitrasa. Ali, perdonen, pero que se falaba de tarifas ali? Absolutamente nada. O Partido Popular foi o primeiro partido que falou da gratuidade aos menores de 18 anos xa no ano 2016. Os menores de 14, os menores de 15 anos están dentro dos menores de 18 anos. Entendo, verdad? E aquelo foi rexeitado polo Partido Socialista. E nos programas do 2019 e no 2023 tamén se repetía esa medida, así como facer gratuito tamén o Paz Vigo social e os estudiantes entre 18 e 30 anos. E non é incompatible o que di vostede de que é que non se solicita ao Goberno de España e o SAF. Vostedes solicitan o SAF, o Goberno de España, os somentes atacan. E é demagóxico falar non o rearme, non a máis cartos en defensa, máis cartos aos autobuses. É que, non é incompatible, pero sobre todo que é absolutamente demagóxico. Aquí non estamos a falar tampouco dos traballadores nin da folga, señor Pardo. Aquí o que estamos a falar é dos vigueses, dos que collen o autobús todo o día. Non estamos a falar dunha mobilidade sostible que hai que fomentar. Pois fagamos que máis xente se suba ao autobús. Fagamos que máis xente se suba ao autobús. E a mellor maneira de facelo é abaratando o billete. Porque a realidade, vostede non o negou, é que o billete do Vitrasa, o billete do transporte urbano en Vigo, é o máis caro de toda Galicia, incluído todos os descontos. Aínda que paguen o 80%, é o máis caro. É un dos máis caros de España. Esa é a realidade. E, polo tanto, o que teñen que vostedes é asumir a súa responsabilidade, a súa capacidade económica, porque para iso están os remanentes, tanto que presumen de como están os cartos a Facenda neste Concello, asuman de aquí a final de ano, e iso tampouco é incompatible co que o Goberno do Estado, a partir de 1 de xuño, prorrogue. Nos dicíamos no caso de. Si prorroga, efectivamente, benvido sexa. E senón, asumamos nós que non lle costa tanto a maiores o Concello como o que estamos a pedir. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Entendo que non acepta a emenda en boche que se realizou. Por lo tanto, sometemos o punto 7 da... Podo someter a votación? Pois someto a votación o punto 7 da orden do día nos seus propios termos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 17 votos en contra, 5 a favor e 3 abstencións. Pasamos á parte de resolucións. Punto 8. Dar conta de resolucións da alcaldía ditadas entre o 22 de 4 do 25 e o 18 do 5 de 25. Non hai ningunha intervención, polo tanto, queda dada conta. No punto 9 da orden do día, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados entre o 22 de abril deste ano e o 18 de maio. Algúnha observación? Non hai observacións, queda dada conta. Pasamos ao punto 10 da orden do día, formulación de rogos. Sí, bo día de novo. O Bloque Nacionalista Galego trasladamos ao Goberno Municipal o seguinte rogo, que se atendan as queixas da veciñanza de Colla, singularmente das rúas Caldas, Bueu e Moaña, que dende hai anos denuncian o estado ruinoso de beiras rúas e escaleiras públicas, o deficiente mantemento e limpeza das zonas asardinadas e mesmo a existencia de fugas de augas fecais a poucos metros das vivendas. Grazas. Como vostede sabe, xa estamos facendo frente a esas reclamacións veciñais, incluso tendo reunido o alcalde cas veciñas e cos veciños.
Algún rogo máis? Sí, presidenta. Rogamos que este Goberno municipal informe con rigor dos prazos legais no que está previsto executar a reforma integral da Avenida de Madrid logo da manifesta contradición entre as manifestacións reiteradas por parte do alcalde asegurando que a mesma vai a durar 23 meses e o indicado no prego de condicións e no contrato nos que figuran 12 meses. Grazas. Se cumprirá co todo o que dixe o alcalde, que sempre dá os datos tal e como van a ser. Algúnha cuestión? Bueno, agora pasamos ao punto 11º, formulación de preguntas. Si, bo día. Temos a seguinte pregunta. Cal é o motivo polo que o Goberno municipal eliminou expresamente a referencia á atención á diversidade tanto na exposición de motivos como no apartado de obxecto das subvencións e nas áreas de prioridade establecidas polo Servizo de Igualdade dentro da convocatoria de subvencións da Concellaría de Igualdade a entidades sen ánimo de lucro deste ano 2025, referencias que sí existían nas convocatorias similares de anos anteriores? Aínda que xa foi respostada esta pregunta na comisión informativa, vou a darlle a palabra á concelleira da área de Igualdade para que xa dunha vez lle quede claro. Grazas, presidenta. Como ben sabe a concelleira de OBNG, o que está dicindo é total e absolutamente mentira. Voulle ler o segundo punto das bases desta convocatoria de subvencións. No apartado D, este programa está dirixido a mulleres nas que conflúan múltiples discriminacións como vítimas de violencia de xénero, mulleres soas con cargas familiares, mulleres prostituídas, mulleres coidadoras, mulleres con discapacidade e colectivo LGTBI, ou que o programa teña por finalidade a visibilidade e información con perspectiva de xénero sobre estes colectivos. Entonces non sei onde saca vostede que as mulleres do colectivo LGTBI están excluídas destas bases. Deixe de mentir, grazas. Gracias, señora concelleira. Algúnha pregunta máis? Eu dou por contestada a pregunta. Son a presidenta e a dou por respostada. Algúnha pregunta máis? Sí. Cal é o motivo polo que este ano non se está a celebrar o Festival Terraceo logo de que o ano pasado este Goberno lle concedese unha licenza extraordinaria despois de 4 anos celebrándose de xeito irregular? Contestaremoslle por escrito. Agora rematamos o pleno ordinario. Imos a dar 5 minutos entre este e o extraordinario para aprobar o plan xeral de Vigo, así que teñen 5 minutos para que nos relaxemos todos.